O fútbol, o deporte reúnese esta noite en San Lázaro en lembranza do acontecido serán do 24 de xullo de 2013. Pasou un mes e medio, pero aínda non cicatrizaron as feridas do accidente de tren na curva da Grandeira. Señoras e señores, o Compostela e o Celta homenaxean por unha banda os heróis de Angrois, aqueles veciños que de xeito case heroico axudaron a paliar os efectos daquel sinistro, e por outro lado 79 pasaxeiros que ali deixaron a vida. Seguramente o partido que ninguén quixera xogar é a homenaxe de Santiago, de Galicia inteira, porque aquí van a enfrontarse o representante do fútbol galego na primeira división, o Real Club Celta de Vigo, e o equipo da capital de Galicia, a Sociedade Deportiva Compostela. Un gran aspecto o que presentan as bancadas do estadio de San Lázaro, seguramente o mellor aspecto dos que lembramos aquí neste escenario nos últimos 7 ou 8 anos. E connosco na retransmisión vai estar acompañándonos Alfonso Hermida. Alfonso, que tal? Moi boa noite. Hola Gustavo, boa noite desde pé de campo, desde as pistas de atletismo do Estadio Multiusos de San Lázaro. Dentro dos minutos empezará xa o acto previo á celebración do partido, un acto que consistirá nunha sinxela e simple ofrenda floral cun veciño de Angrois en representación de toda a veciñanza deste barrio compostelán, protagonista e 45 días durante a xornada triste daquel 24 de xullo. Vai empezar dentro duns momentos este acto, pero temos connosco precisamente a José Blanco, veciño de Angrois, que, como dicíamos, será o protagonista desta ofrenda. José Blanco, boas noites. Hola, boas noites. 45 días despois, a ferida segue aberta, pero tamén reconforta saber que todo o mundo aínda non esquece e lembra todo o mundo a xente de Angrois. Sí, a verdad que durante estes 45 días pois creo que non faltou un día de que nos estuveran agradecendo todo o que ali se fixo, con bastante xente de bastantes sitios dispares, de moitos sitios de incluso de fora de España, están recordando continuamente e agradecendo todo o que fixamos aquel día. Sí. Que significa para vostedes a compañía de tanta xente, o recordo do mundo do deporte, non só agora no mundo do fútbol, senón hai días a selección española de baloncesto, o mundo do ciclismo durante a volta ciclista? Que significa para todos vostedes estes actos? Pois a verdad que nos vai sentir moi ben, sabes? Nos agradecemos moito todas as mostras de apoio, e non sei, pois moi emocionados, a verdade, nos sentimos. Agora a vivir este partido de fútbol, pero sempre con Angrois na memoria. Pensando nas vítimas e no todo o que pasou aquel día, claro, con todo pensando continuamente en eles, en estes momentos. Moitas grazas, José Blanco, veciño de Angrois. Hai alrededor de 20 persoas, 20 veciños deste barrio compostelán aquí no Estadio Multiusos de San Lázaro. É unha representación de toda esa xente que foi protagonista esas horas tan tráxicas do 24 de xullo. Hai unhas 10.000 invitacións retiradas, segundo nos contan desde a organización. Onte había 6.500, hubo un repunte de recollida de invitacións nas últimas horas. O galla que esas 10.000 persoas estean aquí e que vexamos todos unha xornada de recordo, de lembranza daquel 24 de xullo. É do que se trata, recordo, lembranza, o mundo de deporte, sempre coas vítimas. Tamén vai estar connosco Rafa. Dicía ao principio na presentación que o partido seguramente que ninguén quere xogar, pero tamén é o sentido homenaxe do mundo do deporte, as vítimas e os veciños que tiveron ese comportamento tan heroico. Sí, boa noite, a verdade é un pouco sensacións contradictorias, non? Por unha parte o partido que nunca ninguén desearía xogar, por outra banda, unha vez que se producen estes tristes acontecementos, é o partido que todo o mundo de alguma maneira tomaría como un gran mostra de solidaridade con todo o mundo. En principio, creo sempre cos máis damnificados, non? Coas vítimas mortais, coaquelas que van a ter secuelas importantes, coas persoas que foron as primeiras que axudaron no accidente, que seguramente quedarán marcadas para toda a súa vida, e penso que o mellor xeito de poder darlles apoio anímico é xogar o partido. No caso dos xogadores, e é verdade, por as alineacións que vexo que presentan os equipos, eu penso que é clara a intención de ambos clubes de prestarlles o máximo apoio posible. Ademais, o deporte sempre está aí, sexa baloncesto, sexa ciclismo, sexa fútbol. O deporte é ese espello para a vida. Sí, o fútbol fundamentalmente, o deporte en xeral, pero o fútbol ten que ser solidario, ten que ser sempre. Moitas veces o fútbol nas noticias precisamente non destaca por estos detalles, por estos xestos benéficos, pero neste caso o fútbol é grande porque é solidario e iso unha vez máis volves a demostrar. No, dicías que Celta e Compostela van a sacar dous equipos competitivos, dous equipos para ofrecerlle un bo espectáculo
a multitude de xente que aquí se chegou. Sí, indudablemente sí, porque os xogadores son todos de primeira plantilla, porque son xogadores contrastados en ambos conxuntos, e sobre todo unha máis a xente que vai a vir a ver o partido como espectador, pero fundamentalmente, como dicíamos ao principio, os verdadeiros protagonistas do partido, do homenaxe, que son, xa digo, por unha banda as vítimas e por outras persoas que foron os primeiros voluntarios en axudalos. Repasamos rapidísimamente quen vai xogar no Celta. Vai estar Sergio na porta, Johnny Jonathan Vila, Cabral e Belvis na defensa, por diante Borja Oubiña, unha liña de 4 con Aitor García, Javier Rey, Rafiña e Orellana, e arriba o dianteiro será David Rodríguez. Na Sociedade Deportiva Compostela, quen siga a segunda canle da Televisión de Galicia, seguro que lle sonan todos estes nomes. Lorenzo estará na porta, na defensa Catú, Castiñeiras, Germán e o xuvenil Mateo, no centro do campo Gonzalo, Alustiza, Fran Pastor e Jacobo, veremos como se sitúan, e arriba Nacho e Joselu. E todos agardando, Alfonso, para que saian os xogadores de ambos os dous equipos, porque polo menos xa vimos como os suplentes da Sociedade Deportiva Compostela facían acto de presenza. Sí, acompañados polo seu adestador Freddy, pero estamos na boca de vestiarios, aínda non asoman por aquí os xogadores que van protagonizar esta primeira parte deste Compostela Celta. Parece que hai un lixeiro retraso por culpa de algunha espera a algunha autoridade, pero enseguida se vai proceder a ese sinxelo acto de homenaxe ás vítimas e aos veciños de Angrois. Os xogadores do Compostela empezan a asomar pola boca de vestiario, xa está tamén o trío arbitral preparado para entrar no terreo de xogo, así que dun momento a outro comezarán os actos. Lembraros, Alfonso, un pouco como vai a ser ese sinxelo acto de apenas un par de minutos, en que vai a consistir. Sí, como dicíamos antes, vai ser unha ofrenda floral realizada por José Blanco en nome de todos os veciños de Angrois. Gardarase despois o correspondente minuto de silencio e unha vez que acabe empezará o partido entre o Compostela e o Celta. Pois aí teñen os xogadores suplentes do Celta, unha gran expectación para ver o Celta en San Lázaro, xa dende a chegada dos xogadores, multitude de afeccionados arroupando o autobús do Celta e o noso representante en Primeira División, representante do fútbol galego, ademais un representante moi digno, Rafa, un representante que aposta pola canteira, que pretende recuperar valores. Sí, indudablemente, penso que xa unha aposta non de agora, sino de fai bastantes anos, que coincidiu co proceso concursal que obligou de certo xeito a volcarse na canteira e, bueno, o tema parece que está consolidado e o Celta voltou a primeira división con xogadores canteiranos. Aparte deso, tive a oportunidade de facer traspasos e ingresar dinheiro en virtude deste traballo da canteira e a verdade é que, bueno, se presenta unha alineación que é moi digna e que podría ser perfectamente unha alineación en calquer partido de primeira división. Bueno, igual o nome que menos nos soa é Aitor García, sí, que é un rapaz tamén que está no filial, que está no B, pero que é un rapaz que apunta boas maneiras. Sí, pero bueno, dada a dinámica e dada o proceder do Celta nestes últimos anos, os xogadores canteiráns asoman a este tipo de eventos como plataforma para empezar a coller minutos, a coller sensacións de equipo primeiro. Sí. Gustavo, dime, Alfonso. 17 xogadores do primeiro equipo do Celta están aquí convocados oficialmente por Luis Enrique, pero hai algún que non está convocado porque está lesionado, pero que se quixo a chegar a Santiago. Mario Bermejo. Mario, boas noites. Buenas noches. Bonita iniciativa do mundo do fútbol que non olvida, non esquece como o resto de Galicia. Sí, la verdad es que nosotros queremos aportar nuestro granito de arena, rindiendo este humilde y pequeño homenaje por lo tristemente sucedido. Y bueno, pues no hay mejor forma que hacerlo de la manera que sabemos, ¿no? Jugar al fútbol, rendir un homenaje con un partido bonito, un partido disputado y que la gente se lo pase bien. Como viviu Mario Bermejo aquela triste xornada do 24 de xullo? Bueno, nos pilló en la pretemporada en Melgaso. Además teníamos un partido y nos enteramos después del partido, ¿no? No sabíamos lo sucedido hasta que acabó y por los medios de comunicación que había ahí nos comentaron y bueno, pues la verdad que fue un día duro, un día triste. Bueno, pues vamos a ver si pues con este pequeño homenaje podemos recordar a todos los fallecidos, sus familias y que, bueno, aportar este, como te he dicho antes, pequeño granito de arena para este día tan especial. Mario, pese a estar lesionado, non quixo perderse a cita de hoxe en Santiago.
No estoy convocado, estoy todavía lesionado, pero bueno, es un partido bonito. Además me gusta, dentro de mis posibilidades, ver todos los partidos que pueda del equipo en directo, y estamos cerquita, y mejor partido que este para ver es ninguno. ¿Cómo te encuentras? Mejor, mucho mejor, ya queda menos para finalizar la recuperación, pero bueno, todavía estoy en ese proceso largo, me queda un par de meses, así que todavía queda un poquito. Es decir, que antes de que acabe el verano volveremos a ver a Mario no campo. Sí, espero que antes de que finalice el mes de noviembre pueda estar otra vez con el equipo y poder disfrutar, pero dentro del campo. Gracias, Mario. Gracias. Un dos xogadores do Celta lesionados, un é Mario Bermejo, outro é Samuel. Mario, pese a non estar na convocatoria, como acaban de escoitar, preferiu estar co equipo e vivir esta xornada aquí en Santiago. Además, Mario Bermejo, que é outro xogador, outro rapaz que é un auténtico exemplo. Sí, pues sí, é verdade, de abnegación e de superación. Evidentemente ahora está pasando un trago duro coa lesión, importante lesión na súa carreira, que lle pilla prácticamente nun tramo de edad importante, e é verdade que é un exemplo, ¿no?, para moita xente que se poda topar nesa tesitura de superarse. Aí estamos a ver as autoridades chegando, o alcalde de Vigo, vemos o presidente da Xunta, o presidente do Real Club Celta, tamén o secretario xeral para o deporte, bueno, pouco a pouco facendo acto de presenza, o alcalde de Santiago de Compostela, tamén estamos a ver o presidente da Sociedade Deportiva Compostela, e supoñemos que este sería o intre que estaban agardando os componentes dos dous equipos que apareceran as autoridades nese palco presidencial para presidir, xa ven, presidente da Xunta, alcalde de Compostela, presidente tamén, víamos, da Federación Galega de Fútbol, e como xa están todos, tamén saltan os máis importantes, que son os xogadores tanto do Real Club Celta como da Sociedade Deportiva Compostela, e todos eles, Alfonso, capitaneados por ese veciño de Angrois. E temos aquí, xusto diante de nós, a moitos deses veciños tamén de Angrois, todos poñéndose de pé, todos aplaudindo os xogadores de ambos os dous equipos que van a protagonizar este fermoso partido en homenaxe ás vítimas daquel accidente do 24 de xullo de 2013. José Blanco, acompañado polo trío arbitral, o veciño de Angrois, está neste momento xa no círculo central, vai depositar o ramo de flores xusto no punto central do estadio San Lázaro, neste preciso momento, e dun momento a outro se vai guardar o minuto de silencio en memoria das 78 persoas falecidas o 24 de xullo. Pois será seguramente un dos intres máis emotivos, este minuto de silencio. Pouco a pouco vai chegando a xente. Eu creo, ademais, Alfonso, que sí se van a cumprir Minuto de silencio, será un dos intres máis emotivos de todo o partido.
E dicía Alfonso que si imos ter eses 10.000 espectadores no campo, final achegouse a xente, ao final a xente, como Sí. sempre, cumprindo. Sí, a verdade é que sí, abríronse finalmente os fondos, había dúbidas de se abrilos ou non. Como dicíamos antes, onte había 6.500 invitacións retiradas, é dicir, a xente tiña que molestarse e retirar a súa invitación, e finalmente pois parece ser que chegaron a unhas 10.000, segundo nos informa a organización, e tendo en conta que o aforo de San Lázaro é máis ou menos de 13.000, 14.000 persoas, a verdade é que a entrada é bastante considerable. Aí teñen o árbitro do partido, que vai a ser o colexiado galego Martínez Santos, saudándose os xogadores dos dous equipos no círculo central, os capitáns dos dous equipos, Manuel Castiñeiras e Borja Oubiña. E este é un partido que tivo moita cor durante moitos anos, Rafa, que se viveu en Primeira División, Sociedade Deportiva Compostela, Real Cruz Celta. A ver se volve, a ver se volve. Sí, a verdade é que sería importante para o fútbol galego. A presencia do Lugo en segunda, penso que xa lle está dando o fútbol da nosa terra un plus importante. Sería interesante, bueno, o retorno do Deportivo a Primeira para que o derbi tuvera a trascendencia e a dimensión que como derbi galego ten, e sobre todo que pudiesen acceder equipos de Galicia a segunda división, para que a segunda fose un trampolín e fose un escaparate máis para os futbolistas galegos. Con máis protagonistas, Alfonso Hermida. Freddy, adestrador do Compostela, isto está a punto de empezar, xa se viviu ese momento emotivo de lembranza, as vítimas e os heróis de Angrois. Sí, la verdad que sí, ¿no? Un momento que todos estamos agardando en este encuentro y bueno, nosotros estamos haciendo todo posible, ¿no? Por recordar todo lo que pasó aquel día y para disfrutar, ¿no? de un espectáculo como el fútbol. O mundo do deporte e o mundo do fútbol non esquece, non? Sempre está aí como exemplo e referencia de actos solidarios. Sí, está claro, además, bueno, todos sabemos que o fútbol acarrea moitas masas, hai moita xente detrás deste deporte e bueno, como non pode ser de outra maneira, pues bueno, solidarizarnos con todo o sucedido e unha vez máis pues, o Deporte Rei pues, sigue estando aí, ¿no? Para apoiar a esta xente. Freddy, o partido está a piques de empezar, que Compostela veremos? Que pretendes con este partido amigable ante todo un equipo de Primeira División? Bueno, trataremos de facer un partido serio, ¿no? O máis importante é acabar o partido con boas sensacións, sabendo as dificultades que vamos ter hoxe con un rival dunha entidade como pode ser o Celta. Entonces, bueno, acabar con boas sensacións ten que ser o noso objetivo para afrontar o partido sábado pois nas mellores condicións. Grazas, Freddy. Hai que lembrar que o Compostela ten partido oficial o sábado en Luanco, contra o Marino de Luanco, en Asturias. O Celta, en cambio, por mor dos partidos da selección, a Liga de Primeira está interrompida e non terá encontro oficial. Pois primeiro esa música de lembranza, e agora sí, o minuto de silencio. O aplauso, claro que sí, o noso aplauso tanto para os veciños, aqueles veciños de Angrois que de xeito heroico axudaron a paliar os afectos daquel sinistro, e por outro a todos os falecidos no tren na curva da Grandeira aquel 24 de xullo, hai apenas 45 días. Para todos eles, vaya este gran espectáculo futbolístico, este partido no que xoga o noso representante, o representante do fútbol galego na Primeira División, o Celta, enfróntase diante da Sociedade Deportiva Compostela. Ese primeiro balón en longo cara David Rodríguez. Vai a sacar o córner Fabián Orellana. Igual tamén é un partido importante, Rafa, para Fabián Orellana, un xogador que está nunha situación complicada, podríamos dicilo así, situación comprometida. O Celta dixolle que se buscase equipo, ao final apostou por seguir no Celta
porque igual lle aparece a súa oportunidade ao longo desta primeira volta, que non sabe. O fútbol é grande nese sentido, se depara moitas sorpresas. Poderíamos ir á hemeroteca e atopar casos de xogadores que estaban descartados ao principio da temporada e no remate acabaron levantando trofeos. E falo a nivel do Real Madrid, como foi o caso de Iván Zamorano da Mavisca. Non sei se o caso pode ter algún paralelismo, pero en calquera caso, cando saltas ao terreno de xogo sempre te estás reivindicando, sexa para beneficio do club onde estás, sexa para un posible pase a outro club. A posibilidade de xogar sempre é unha posibilidade de reivindicarse. Neste caso, un xogador que poda estar un pouco no disparadero non deixa de ser, neste caso para o Lleida tamén, e para todos aqueles, non? Como xogadores que poden ser menos habituais, no caso de Celta, Aitor, Javi Rey, que son xogadores do filial, pois tamén unha maneira de mostrarse ao público por unha banda e tamén de dicir ao entrenador que eles están aí para en calquer momento poda botarse manteles. O balón de Cabral, a carreira de Johnny, o centro de Johnny, tirouse o chan a por todas, Manu Castiñeiras, o balón a córner. O segundo córner. 2 minutos de partido e outra vez Caralí se dirixe Fabián Orellana. Un Celta que por outra banda por os primeiros compases do partido venga a disputar no sentido de que é fiel ao sistema táctico que ven empregando Luis Enrique. Olha o lanzamento de Orellana, o balón pendurado sobre área, acaba sen problemas nas mans de Lorenzo. Decía con línea de 4 defensas, con Borja Viña de pivote defensivo, exercendo moitas veces como central, tanto na saída do balón como para facer axudas aos centrais, 2 medias puntas, Javi Rey e Rafinha, e despois 3 dianteiros, Aitor na banda dereita, Orellana na esquerda, David Rodríguez na parte máis avanzada, e o Compostela pois tamén un equipo con outro plantexamento, un 4-4-2, un 4-2-3-1. En definitiva, un equipo que se lle ve moi compensado, moi armado, con liñas xuntas, tratando de facerse forte, non deixar ocos en principio para que Celta poda discutir o balón, facer discutir o balón con comodidade. Ademais que vimos a un campo de segunda división B, pero un campo por dimensións e por estado que Pois inmellorable. A verdad que sí, o sea, ademais presenta un aspecto nas bancadas que é importante. Este é un partido de primeira. Este é un partido en principio, sí. Eu penso que non sei se que hai partidos de primeira ou de segunda, non, pero os partidos o factor público é importante, o factor ambiente é moi importante. Inda que todo se xoga no 105/65, o factor ambiental é moi importante. O lanzamento dende a banda esquerda no ataque do Celta, o balón rexeitado, a ver o que pode facer Jacobo. Levou a pelota Jacobo, apoiouse na saída de pelota en Catú. Sacou Lorenzo, este que recupera Gonzalo. Toca Manuel Castiñeiras, o xuvenil Mateo. Interesante por outra banda, non? Ver as evolucións de un xogador que en idade xuvenil, que asoma a cabeza, neste caso, o primeiro equipo do Compostela, en un partido de máxima exigencia. Vemos a Manu Castiñeiras, tentaba xogar con Jacobo, a recuperación de Borja Viña. Perde a pelota o Celta, a saída de Gonzalo con autopase fermoso, un sombreiro sobre Rafinha. Volve o balón cara a Cabral. Este é Johnny. A temporada pasada Johnny xogou partidos diante da Sociedade Deportiva Compostela cando actuaba no equipo filial do Celta en terceira división. Johnny, Aitor, xogadores que hoxe en día, bueno, sobre todo Johnny, están consolidados na primeira división. Sí, o sema Johnny xa con dorsal definitivo na lista de 25 xogadores do primeiro equipo. O ano pasado alternaba co filial, pero un xogador xa completamente contrastado para xogar en primeira división, e de aí que a súa presencia no primeiro equipo xa definitiva. Aí temos a Borja Viña, xa se vai consolidando esta maneira de xogar do Celta tan peculiar, ou que un cambio tan radical con respecto á temporada pasada. Sí. E cada vez irá mellor, cada vez irá fortalecéndose. Eu supoño que sí, porque aparte nestas cousas os primeiros créditos son importantes. Se ti estableces unha forma de xogar o respaldo do resultado che van dando un pouco a razón, non é que solamente obteñas puntos e beneficios, sino que na cabeza dos xogadores o mensaxe ten un sentido positivo que deles de alguma maneira procesan como bo, non? Por tanto, a partir de aí medra confianza e iso fai que as cousas vayan mellorando paulatinamente. Ese balón de banda de Mateo cara a Joselu vai a seguir favorecendo a Sociedade Deportiva Compostela. Hoxe Joselu non xoga como dianteiro a súa posición habitual no equipo santiagués. Joselu con Nacho, outra vez Joselu, aí tentaban levar a pelota, houve falta, man, e o balón que favorecerá o Real Club Celta para que saque Cabral. Vexan a posición de Oubiña no inicio da xogada do Celta. Eu creo que é interesantísima a gran aportación de Luis Enrique esta temporada, e iso que permite é que os laterais hoxe tanto Belvis como Johnny sexen xogadores moi profundos, moi avanzados xa no inicio da xogada, con moita amplitude no campo, cosa que tamén fan os dous centrais para que o movimento do balón teña máis amplitude, o equipo contrario non teña tanta facilidade para presionar. E en definitiva o
unha cousa que ademais que evidentemente entrenada, porque pues, acaba pasado o partido, perdón, Fontás fixo a mesma labura que Borja Oubiña coas mesmas indicacións e coas mesmas premisas, por lo tanto se ve que é unha cousa que se está perfectamente asumida e o balón vai a favorecer en saque de porta a Sociedade Deportiva Compostela. Hoxe non está o porteiro titular, non está Adrián Laureda, si ten a súa oportunidade Lorenzo. Sempre dicen que bueno, a ver, sin salirnos do noso ámbito, que Borja Oubiña era un xogador especialmente diferente, non? Para poder xogar na posición de medio centro defensivo sin ningún tipo de axuda. Durante moitísimos anos, na década dos anos 90, fundamentalmente, estilouse moito o doble pivote defensivo con xogadores armados a nivel físico, non? Para recuperación de balón e para facer o armazón defensivo. Eu sempre dixen que Borja, por condicións físicas, por inteligencia tamén, evidentemente, por inteligencia futbolística, evidentemente, pois é un xogador que pode facer o traballo de dous xogadores el solo. E o está demostrando, porque ademais é unha posición que requiere facer un esforzo físico importante. As carreiras non somente son laterais 15 metros para un lado e para outro, as carreiras son frontais adiante e atrás de bastante máis distancia, e iso fai un desgaste dun xogador moi importante que Borja pode asumir perfectamente. Ti crees que este a tecla coa que deron con Borja Oubiña? Para mí, sí, para mí un xogador que nesa posición no 4-3-3 que ten Luis Enrique ou no 4-1-4-1 pode ser o un de diante da defensa que pode xogar perfectamente durante moitos anos con moita seguranza. Por moitos anos, bueno, entendido que todo isto ten unha fecha, unha data de caducidade, pero bueno, que todavía lle queda moita corda, eu penso que a Borja Oubiña, porque de verdade, se antes falábamos de Mario Bermejo, non? No que supongo o seu afán de superación, Borja Oubiña desde logo estivo máis un exemplo. 3 anos parado prácticamente. Sí, parado con moitos atracos, con moitas dúbidas de moita xente sobre el, menos a xente que de verdade o coñecíamos, non? Que sabemos que para que de algún xeito el non podera seguir, habería que impedirlo. E que xa tivera en idade juvenil unha lesión gravísima. Sí, unha rotura de ligamentos da que saiu adiante sendo cadete. Un rapaz que, por dureza mental é capaz de superar calquer tipo de dificultade que se lle poña por riba. Aí está atacando Compostela por dentro, balón que vai a caer nos pés de Jacobo, caneo de Jacobo, balón de Jacobo para a banda. Intentaba chegar Fran Pastor, acabou recuperando Celta con Carlos Belvís, tamén ven a axuda defensiva que era Cabral. O balón que vai a favorecer ao Celta na liña de banda. Compostela que hai que falar da Sociedade Deportiva Compostela, que comezou a temporada en Segunda División B deixando sensacións moi interesantes, Rafa. Sí, incluso no primeiro partido que perdeu o Morense, por lo tanto o sábado pasado reivindicouse xa un resultado contundente con un rival, o Coruxo, que non é nada doado facerle 3 goles, e eu penso que un sinónimo de que Compostela vai ser un equipo que vai a animar a competición. Mantén moita xente do ano pasado, xente que xa ten moita calidade, que xogaba terceira, pero xa tiña argumentos de xogador de segunda B. Penso que se reforzou venga moi ben, e eu penso que está chamado a ser un equipo que vai a estar nos postos altos da tabla. Tamén reforzouse non con grandes nomes, pero sí con rapaces xóvenes e con moita marxe de mellora. Sí, fundamentalmente coñecidos na categoría, non son xogadores que se podan presentar ningún tipo de incógnita, por lo tanto, penso que se xa tiña un equipo máis ou menos armado, consolidado, este tipo de retoques sempre lle van a vir moi ben. A última fichaxe do Compostela precisamente está debutando neste partido contra o Celta, Julen Alustiza, un mediocentro que xogou precisamente contra o Compostela a súa fase de ascenso no seu anterior equipo, o San Juan. Foi na Agrupación Deportiva San Juan, foi o campeón do Grupo Navarro, debeu deixar boas impresións nese dobre enfrontamento diante da Sociedade Deportiva Compostela, porque foi un dos obxectivos de Freddy. E de feito é un xogador que chegou a ultimísima hora no mercado. É unha cousa que suele pasar, cando se xogan liguillas, moitos dos equipos aos que se enfrentan ao final acaban fichando xogadores dos equipos cos que se van contra eles. Pasoulle a Zurbano. Sí, era o que se me viña a cabeza. Pero bueno, tamén pasou fai moito tempo cando Ferrol xogou unha fase de ascenso co Atlético madrileño, fichou a Currubaca sen máis a Carlos, por lo tanto xa digo unha cousa que é bastante frecuente que poida pasar. A pelota Cabral, apertura de Cabral cara a Belvís, tocou coa cabeza Belvís, intentaba xogar Belvís con Rafinha, leva a pelota Fran Pastor. Atención a carreira de Fran Pastor, un rapaz novo con moita mobilidade, aguantou perfectamente Rafinha. Levou a pelota Rafinha cara a Borja Oubiña, Jonathan Vila, a pelota para Gustavo Cabral. Teña por diante a Javier Rey, prefire xogar Gustavo Cabral con Borja Oubiña. Son os primeiros minutos de partido neste enfrontamento. Partido homenaxe ás vítimas do accidente de tren de Angrois. Partido que enfronta o Real Club Celta e a Sociedade Deportiva Compostela.
teñen a Borja Oubiña, sempre iniciando o xogo do Celta. Borja, Cabral, o pase de Cabral en profundidade para a carreira de Johnny, o internacional en categorías inferiores, tentaba conectar con Aitor García, sacaba a pelota o Compostela, era precisamente Julen Alustiza. Johnny, o amago de Johnny, apoiouse Aitor García, consegue recuperar o Compostela, a ver se pode sair Alustiza, levou un golpe Nacho, tocando Mateo no centro con Gonzalo. Auténtico facedor de fútbol, o Borja Oubiña da Sociedade Deportiva Compostela, porque ademais interpreta un papel prácticamente igual. Bastante similar e con condicións futbolísticas, evidentemente salvando as... Que hai dúas categorías de diferencia. Evidentemente o ritmo de xogo e demais, de similares características. O balón para a banda dereita, carreira de Catú, o Catú que esbarou no momento máis inoportuno, non puido continuar a xogada de ataque do Compostela. Tocou Orellana, os problemas para Jonathan Vila, balón arriba de Jonathan Vila, vai a favorecer o Celta. Hoxe xogando Orellana, xogando Borja Oubiña e por dentro xogando dous rapaces dos que tamén quería o teu comentario, Rafa. Javi Rey, un rapaz que eu creo estaría a gustar moitísimo a Luis Enrique. Non sei se coincides comigo, aí temos precisamente a Javi Rey, imos ver como remata esta xogada de ataque do Celta. Aitor García con Javi Rey, a pelota para David Rodríguez, o balón de David desviado, pero por moi pouco, a primeira e mellor oportunidade do Celta. Falaba de Javi Rey, un rapaz que estaba chamado a xogar no B, a ser importante no B, pero quen sabe se co paso das xornadas o imos vendo máis no A que no B. Bueno, a ver, el vende un equipo de segunda división, evidentemente xa ten unha bagaxe. A ver, a Javi Rey o conozco fundamentalmente porque aparte de ser de Combarro, da miña zona de influencia de vecindade, foi un rapaz que estuvo conmigo no Pontevedra e prácticamente foi titular por primeira vez nun partido contra a Real Sociedade. Recordo que o seu emparellamento naquele partido foi con Zurutuza, que a verdade foi un xogador que o puso de verdade a prova, porque Zurutuza é un auténtico bestia xogando no campo. Sendo xuvenil de primeiro ou segundo ano? Sendo xuvenil de segundo ano, con 17 anos. Penso que Javi Rey, o seu paso polo Valencia evidentemente foi positivo, a súa fichaxe polo Lugo o ano pasado tamén foi positiva. Eu penso que vir ao Celta B é un paso adiante, non? Para que estiver un equipo de segunda B, vira un equipo de segunda, perdón, de segunda, como Lugo, vir ao Celta B en segunda, de un paso adiante, porque lle permite estar na órbita do primeiro equipo. E iso é importante. E máis, como ti ben dis, pois goza un pouco do seguimento que lle poda facer Luis Enrique a diario e pode ter a oportunidade de entrenar o primeiro equipo, de coñecer o nivel ao que ten que chegar para poder ter no seu momento un moco na primeira plantilla, e esas experiencias para él van a resultar moi positivas. Xa foi convocado un par de partidos, non? Esta temporada en Liga. Sí, algún amigable xa foi, sí, xa se deu por aí, e polo tanto penso que é un xogador que aparte do Celta, cando ficha de alguma maneira xa con un tipo de miras, eu penso que as miras son claras non de filial, sino de primeiro equipo. E outro xogador é Rafinha. Non tiñamos moi claro onde situar a Rafinha. De feito, Luis Enrique mesmo sacou na dianteira no primeiro partido amigable que disputou, pero é un xogador que vale para todo, en calquera das 5 posicións de medio campo cara adiante, sí, pode xogar. É un xogador que transmite unha electricidade ademais un xogo que de alguna maneira cambia partido, ¿no? Cando o balón lle chega, e fora de xogo de Javi Rey precisamente, cando lle chega o balón aos pés, cambia o partido por descontado, porque fai conducións tremendamente verticais, con moita habilidade na conducción do balón, e de feito cando tuvo a oportunidade de salir do banquillo para o campo notouse moito a súa presencia. Xogando Compostela con Manu Castiñeiras, intentaba recibir Nacho, que leva a pelota Borja Oubiña, claro que o árbitro indica unha falta anterior de Jonathan Vila. Falta que vai a sacar Gonzalo en longo, pelotazo cara a Joselu. Sí, unha posición de Joselu non habitual, non? Tirado a banda esquerda, casi como extremo esquerdo, que de alguma maneira lle facilita para o que é unha das súas mellores virtudes, non? Que o disparo, non? Se ten a posibilidade de facer algunha conducción interior e lanzar algún balón ao poste longo, pois a verdade é que aí pode ser un xogador letal. Xogando o Celta con Borja Oubiña para Cabral. Pasan os minutos, leva a iniciativa do xogo o Celta, que ademais tivo a mellor oportunidade aos 12 minutos con lanzamento de David Rodríguez. En a pelota Cabral, apertura de Cabral cara a Fabián Orellana. Un partido para amosarse, que para Orellana, gran pase cara a Belvís, a carreira de Belvís, o balón atrás, fallou Javier Rey. Que sensacional xogada a que teceu o Celta, sobre todo ese pase de Orellana en profundidade para a carreira de Belvís. Estamos a ver o momento axeitado, estaba en posición correcta Belvís, e por detrás chegaba acompañando a xogada Javier Rey.
posición do corpo igual quedou un pouco retrasada e mandou o balón alto. A verdade que o Celta está a topar o camiño para chegar a porteiro Compostela cando é capaz de levar o balón ás bandas, neste caso con un cambio de orientación, porque o Compostela prácticamente non queda a parcela central apenas lle deixa espacio, só cando líneas de 4 xogadores moi impresionantes, moi xuntas, o Celta non é capaz de circular o balón nas costas dos medios defensivos do Compostela, e a única solución que lle queda é circular o balón de lado a lado e tratar de ganar unha banda para fazer un centro como nesta xogada. Cabral, Johnny, por diante outra vez insiste o Celta nesta idea que falaba Rafa Sáez. O balón de Johnny en profundidade para Aitor García, non puido controlar o novense Aitor García, porque ascendeu o ano pasado de terceira a segunda división B, pero que xa debutara no Recreativo de Huelva en segunda división A. Sacou Johnny, tocou para David Rodríguez, outra vez Johnny, o pase de Johnny, sensacional ese pase de Johnny, Aitor García arriba. Bueno, da nada sacou un pase Johnny que foi prácticamente unha asistencia de gol cara a Aitor García. E que ocasión acaba de ter o Celta. E Johnny, un rapaz que aproveitou a perfección a súa oportunidade o ano pasado, pase maravilloso. E que este ano ten por diante a Hugo Mallo. Sabe que Hugo Mallo está por diante del? Sí, pero é unha competencia, eu penso que interesantísima para os dous, sí, ¿no? Porque de alguna maneira eu penso que vai haber unha competitividade nos adestramentos que vai facer que o que xogue de verdade vai a dar buen nivel. Eu incluso creo que non se pode descartar, sin xogar a técnico evidentemente, que calquera dos dous pode ter a polivalencia de xogar calquer momento de lateral esquerdo. Xa fixeron en algunha ocasión e son dos xogadores que incluso poden xogar xuntos. Pero en calquera caso, sí, unha competencia boa, interesante, que evidentemente... E ademais dos rapaces moi novos, dos rapaces da casa. Dos rapaces canteiráns que prácticamente conviviron no fútbol base, que se coñecen perfectamente, que por riba de todos de compañeros son amigos, por lo tanto unha rivalidade moi sana. E que o proceso formativo, creo que cando un estaba en cadete o outro era último ano de infantil, sí, un par de anos de diferenza. Prácticamente, sí, prácticamente da man, no que é o aspecto de dos escalafóns inferiores. O balón outra vez cara a Johnny, ese bote acabou por superar a Johnny. Sí, un bote nun campo que semella perfecto, non? O estado do césped de San Lázaro no rodar do balón non ofrece ningún tipo de dificultade. Hai aficionados procedentes de Vigo que están xusto situados detrás do banco de Luis Enrique e están berrando desde un par de minutos Túñez titular. É un dos debates que hai, unha mágoa para Andrés Túñez, porque se estivese por aquí sería hoxe titular no partido. Imos ver esta acción de Rafiña, o caneo de Rafiña, que é o Rafiña, eu creo que había falta de Gonzalo. Dixo o árbitro que non, a saída rápida do Compostela, o balón de Nacho para Joselu, ollo que Joselu é un xogador rapidísimo, fortísimo. Tocou cara atrás Jonathan Vile, despexou Sergio Álvarez de porteiro a porteiro, de Sergio cara Lorenzo. Bueno, igual que dicíamos de Orellana, Túñez non está aquí, pero está nunha situación moi parecida. Está coa súa selección, coa selección venezolana. Sí, aparte, supoño, non sei se será xente de Vigo, Túñez de Santiago, de Bertamirán. Por lo tanto, terá bastante parentesco co paisanaxe coa xente que pode estar no estadio. Non sei agora máis que lembro que veo a Celta juvenil cando foi a buscar Javier Maté para xogar no equipo da División de Honra juvenil. É xente de Vigo a que berra, a que reclama a titularidade de Túñez. Dende logo, Túñez é un xogador pola afección moi querido. O centro de Javier Rey, o balón para Orellana, controlaba Rafiña, non puido levar o coiro a Orellana, se o fai Carlos Belvís, olla Belvís, amaga Belvís, toca cara atrás, Orellana pode probar o lanzamento, amaga Orellana. Quería xogar Orellana, xeran demasiados toques aí en moi pouco espazo de terreo, estaba pechadiño na súa área. Sociedade Deportiva Compostela e volve a iniciar o Celta. Bueno, co paso dos minutos cúmprese a lógica, prácticamente dende un principio o Celta moi en riba da área do Compostela, pode marcar o Celta. Salvou Lorenzo esta outra oportunidade de David Rodríguez. Sí, unha vez máis nun balón procedente do costado esquerdo, que é por donde o Celta está de algún xeito atopando as grietas, non? Por onde penetrar na defensa do Compos. Xe, a segunda oportunidade clara que ten David Rodríguez. Marcará a terceira, este xogador que o ano pasado no Sporting fixo 13 goles. Levou a pelota Rafiña, Belvís, o balón sacado polo veterano Manuel Castiñeiras. Rafiña, se control de Rafiña, non puido marchar na reviravolta, será pelota favorable ao Celta. Bueno, por certo, Túñez está nesa fase de clasificación sudamericana que veremos na televisión de Galicia, como sempre.
moi interesantes os partidos sempre da Copa América e máis da fase clasificatoria, non un fútbol tanto particular, Sí, distinto que estamos acostumados a ver aquí. sobre todo porque os mesmos xogadores que cando xogan en equipos europeos seguramente ofrecen unhas calidades ou cualidades, pero cando son con seus países incluso parecen distintos, non, en algún caso. Tamén está Augusto. Augusto, sí señor, concentrado coa súa selección. O centro de Johnny, había falta un fora de xogo. Xoveu infracción o colexiado nesa acción na que chegaba Rafinha. Vamos a ver, aí non hai fora de xogo, evidentemente. E aí seguramente algún agarrón, algún tipo de infracción por parte de Rafinha nese centro de Johnny. A pelota a Sociedade Deportiva Compostela, que ten problemas sobre todo para conectar con Gonzalo. Moi adiantada esa liña de presión do Celta, vaya como está a presionar o Celta e como dificulta a saída de balón do Compostela. Fran Pastor, toca cara atrás Fran Pastor, acabou sacando esa pelota de enriba como boamente puido Germán, e inicia outra vez Borja Ubiña. Javier Rey, insiste o Celta que xa tivo 4 oportunidades claras de gol nestes 21 minutos que levamos de partido. Johnny, a velocidade de Johnny, o pase de Johnny, foi sello, controla Javier Rey, manteno no campo, outra vez cara atrás Javier Rey, estirou a perna pero non puido chegar a pelota Aitor García, e Borja Ubiña cara atrás, cara a Jonathan Vila. Rafinha, por dentro Rafinha, aí está o que decía Rafa Sáez, esa explosividade, ese cambio de ritmo. E o fácil que o fai. Sí, o fai moi sincero. A verdade é que un xogador que non necesita moito para defensarse de contrarios. De feito, é un xogador que supe moitísimas faltas. Que pase de Rafinha para Orellana. Orellana, David, fora de xogo. Fallara de todos os xeitos David, pero outra xogada que iniciou dun xeito magistral Rafinha. Vaya xogador. Un Celta que ademais nestes primeiros 22 minutos de xogo prácticamente está na onda do partido de Liga contra o Granada, creando moitísimas ocasións e estragando outras tantas, porque a verdade é que fai moi fácil a posibilidade de ter unha ocasión de perigo. O acerto rematador non é o mesmo, pero bueno, para calquera caso o máis importante é ter a posibilidade de facer ocasións. Oye, esa acción de Joselu, o centro de Joselu, balón despexado por Borja Ubiña. Se escoitamos como a xente quere ver cousas do equipo da casa. Sí, eu penso que o partido ademais invita a elo e unha maneira tamén de que a xente que pois non poda ser habitual nos partidos da SD pois tamén poda un pouco aficionarse, non? Eu invito a que veñan ao campo porque ver xogadores como Joselu é enriquecedor, de verdad que é divertido. Sí, o Compostela é un equipo ademais penso que querido, non? Un equipo moi representativo en Galicia e, bueno, o seu ascenso a segunda vez penso que ten que ter un reflexo importante no que é o tecido futbolístico do fútbol galego. Johnny toca para Rafinha, a ver co que nos deleita Rafinha. Chamago, o pase, Aitor García outra vez con Rafinha, o control de Rafinha entre tres xogadores. Como sae Rafinha, bueno, que pase acaba de inventar Rafinha. O balón para Javier Rey e acabou nas mans de Lorenzo. Sí, o pase foi increíble porque as líneas de estaban todas pechadas, non había posibilidade de atopar ningún oco para meter a pelota, pero bueno, depois de maniobrar algún tempo co balón no pé fixo un pase perfecto casi. Ten unha vara máxica ou un pé máxico. Sí, penso que sí, aparte o que decías ti, un dato importante, non? Rafinha xogou tanto no Barça B como categorías inferiores da selección moitas posicións que de dianteiro moitas veces e a mellor pois eu non sabería dicir de que xoga Rafinha. Eu penso que máis é un xogador de enlace, non un xogador de xogar primeiro de costas a portería non xoga, porque eu penso que é un xogador que é máis perigoso en canto tenga a posibilidade de ver a portería de frente, non? É un xogador que ademais ten a posibilidade de asociarse, por lo tanto seguramente xogando de máis atrás e topando compañeros de ante vai ser moito máis perigoso. Aí teñen coa pelota Jacobo, pase de Jacobo. Quería buscar Jacobo a carreira de Nacho. Me parece que o Compostela variou un pouco a súa maneira de xogar. Comezara con Joselu cara a banda de esquerda. Agora xa meteu a Joselu e a Nacho máis en punta. Tirou igual a Jacobo un pouco cara a banda. Sí. Mantén o que a línea de 4 de atrás e os 4 do medio campo con dos dianteiros. Aquí trocou Gómez, Jacobo pasou de posicións avanzadas a posicións de banda esquerda, pero o dibuixo táctico é o mesmo. Que pase que o Compostela está a ver superado pola lógica. O equipo de primeira división é o Celta, hai máis ritmo, hai máis velocidade, hai máis rapidez de execución. A verdade me quitache prácticamente da boca, non? Eu creo que a diferenza é o ritmo, se ve tanto ahora
hora de facer os desmarques, como de facer os pases, como de... A diferencia fundamentalmente está no ritmo. Que para algo están as categorías. Independientemente despois das calidades individuais, non? Da habilidade técnica, pero fundamentalmente a hora das sensacións que podan transmitir os equipos de facer perigo e chegar a poder contar está no ritmo diso. Jonathan Vila, se de Jonathan Vila cara Johnny, es que un lateral hoxe un extremo Johnny. Quería xogar de cabeza para Javier Rey, recuperou Manu Castiñeiras, Mateo con Manu Castiñeiras. Están os problemas da Sociedade Deportiva Compostela, ten que xogar moi directo, agora sí atopou a Joselu, aquí móvese ben Joselu, control, xogou atrás para Mateo, este no centro con Gonzalo, Manu Castiñeiras, así saiu nunha boa combinación a Sociedade Deportiva Compostela. Tocou Gonzalo cara a banda dereita, ven tamén Fran Pastor, puido chegarlle a pelota a Julan Alustiza, a presión de Catú, a saída de Belvis, atención a Nacho, eva a pelota Nacho, deu continuidade ao ataque, prefire agardar, xoga con Catú, este para Gonzalo, o pase de Gonzalo, a incorporación fantástica de Jacobo, a ver se pode controlar Jacobo, o xogador de Bueu, o centro de Jacobo, toda vantaxe para Johnny, que cede co peito para o seu porteiro, para Sergio Álvarez. Perfecto, o desmarque de Jacobo foi perfecto, moveuse sobre a línea de centrais, xusto no momento do pase do compañeiro, enseguida buscou as costas ao central dereito e ao centro, e atopou un pase que, por ser un pouquiño escorado, non foi unha ocasión de gol. Son xogadores con moito talentos que ten o Compostela, un deles é Jacobo, este rapaz que saiu das categorías inferiores do Alondras, que xogou aí un par de temporadas no Pontevedra e que agora creo que ten a súa gran oportunidade no momento axeitado da súa trayectoria deportiva. Sí, ademais por xuventude, por idade, un xogador que todavía pode ter certo recorrido, no fútbol nacional, por lo tanto, ahora o importante para ele é consolidarse en segunda D. Ataca Orellana, centrou atrás Orellana, conseguiu despexar en defensa o Compostela. O control, outro control extraordinario de Rafiña. Como se pega o balón ao pé, Rafiña para Fabián Orellana. En situación de remate, bueno, estaba David Rodríguez, prefire agardar Orellana e armar a xogada dende atrás con Rafiña, Jonathan Vila. Jonathan Vila, o balón para Gustavo Cabral. A posición sempre correxindo de Borja Ubiña, que xa se veu a cubrir ese oco que deixaba Cabral. Si, hai unha palabra que pode definir o traballo de Borja Ubiña, é fundamentalmente equilibrio. Equilibrio cando o Celta de alguma maneira se desorganiza, fundamentalmente equilibrio cando ten que iniciar o xogo de balón. Rafiña, outra vez Belvis, o centro de Belvis para Javier Rey pisando moitísimo área. Sí, é unha máxima deste sistema, non? Un medio centro defensivo dos xogadores interiores, dos medios volantes de aqueles da antigua, non? Que son os que teñen que chegar á área. No Lugo tiña un papel un pouco distinto. Sí, máis tirado para atrás. Sí, tamén xogaba de outra maneira o Lugo. Sí, outro sistema, sí. Outro sistema, outra idea, que a veces os sistemas poden ser parellos ou idénticos, pero a idea futbolística pode ser outra. A cara de banda Johnny. Móvese Aitor García, xoga Johnny con Javier Rey. Control de Javier Rey, Copeito, tentaba moverse na área, levou a pelota ao Compostela, Germán, puido sair Gonzalo, esa é unha das especialidades de Gonzalo, eses balóns en longo, do carreira de Joselu ou ben de Nacho, tocou coa cabeza Javier Rey, entra Aitor García, atención a Aitor García, o balón a córner, cedido por Manuel Castiñeiras. Moi atento na súa defensiva Manuel, enseguida que percibiu que a súa portería podería estar en situación de perigo, foi a axudar o compañeiro, al final acabou intervindo para enviar a córner. Gran capitán da Sociedade Deportiva Compostela. Unha figura máis que eu creo que prima veteranía fundamentalmente. Sacará o córner Rafiña, xogou con Aitor García, centro de Aitor García, tocou outra vez agora en Joselu, e novamente hai córner a favor do Celta. A ver se volven a xogar en curto ese córner, ou se busca o balón sobre área Rafiña. Zurdo Rafiña, o saque de Rafiña, hai un pouco de vento, igual foi o que estorbou, o que confundiu a Lorenzo, que chapou en dous tempos. Coinciden os dous porteiros do Pontevedra de hai 2 temporadas, Lorenzo e Adrián Laureda no Compostela. É curioso, daquela gañara a partida Lorenzo Adrián, fora titular case que en todos os partidos, en 37 dos 38 partidos. Agora parece que o que se ten que gañar o posto é Lorenzo, porque Adrián fixo un gran traballo ano pasado ascendendo o equipo. Ollo ataque do Celta, está en posición correcta Orellana, a pelota na banda para Fabián Orellana, pode centrar Orellana cara a David Rodríguez, despexou Manu Castiñeiras, segue a acción de perigo do Celta.
Toca Joselu, autopase con Johnny. Y ahí está a fortaleza física de Johnny que lle permite recuperar nun palmo de terreo. Echar o balón en posesión do Celta. Ese tamén un golpe Nacho. Vamos a ver esa xogada. Johnny é un touro. Un golpe na man, parece que é o problema de Nacho. Un xogador dun poderío físico realmente extraordinario. Este lateral dereito do Celta. Cabral e Jonathan Vila. O marcador. Se alguén merece marcar un gol é o Celta, pero de momento temos tamén esa incerteza no marcador. Sí, bueno, o Compostela tamén está no seu papel, un equipo que está armado defensivamente, intentando controlar as acometidas do Celta. O que sei curioso é que en ningún caso intentou facer xogo de contraataque. Sempre que tivo a posibilidad de atacar, sempre que intentou non facer a base de elaboración e de iniciación de xogo desde atrás. Por lo tanto, o Compostela tamén de alguma maneira amosa as súas señas de identidade. Agora que vai empezar a previa da Copa do Rei, poderíamos decir que este é un partido de Copa do Rei a partido único. Sí, pues ¿por qué no? Si fuera no campo do equipo de alguma maneira de menor categoría, ¿por qué no? Aí está Rafinha, ese slalom de Rafinha. Falta cometida por Germán sobre Rafinha. Comentábamos antes, ¿no? O que decíamos, ¿no? Que o partido discurre unha línea máis ou menos uniforme, o partido sube decibeles cando Rafinha entra en contacto co coiro. Este é o que marca a diferenza. Porque fundamentalmente marca a diferencia cando entra en contacto co coiro. Tampouco é un xogador que mellor é un xogador para recibir balóns nas costas dos centrais ou para facer desmarque. No, él fundamentalmente se xoga con balón, porque é certamente electrizante. Pero no Barcelona, non sei se pro ano que ven, 2 anos vista, 3 anos vista. Bueno, lle vai a vir moi ben xogar no Celta, non? Penso que hai casos moi significativos como foi de David Silva, que quizás foi máis significativo porque non só que viña de xogar en segunda división, foi que pasa nun equipo de primeira lle vi moi ben. Rafinha evidentemente este ano vai dar un salto de calidade moi importante. A partir de aí, claro, entrar na Plantilla de Barcelona son palabras máis. A ver a falta, se tamén é un especialista Rafinha que buscou o lanzamento, buscou abaixo. Aproveitando ese salto da barreira do Compostela, que ven Johnny, Fabián Orellano, centro de Orellano, pode chegar ao gol. Que paradón acaba de facer Lorenzo. Que paradón acaba de facer o porteiro do Compostela. Impresionante Lorenzo, o remate de Gustavo Cabral, e que estaba na frontal da área pequena. Aí estamos a ver a repetición. Entre tanto segue a xogar en ataque o Celta. Javi Rey, seguro que temos oportunidade de ver de seguida esa ocasión clarísima do Real Clube Celta e tamén o paradón extraordinario de Lorenzo. Sí, un Copos que nestes intres leva casi 5 minutos xogando con un xogador menos por atención que están facendo sobre o lesionado Adrián. Os Alfonsos están vendando a man esquerda a Nacho aquí na banda, o carón do banco do Compostela. Insiste o Celta con oportunidades, esta última de Cabral. Aí está o centro, bueno, que paradón acaba de facer Lorenzo logo do remate de Cabral. Falabades antes da Copa do Rei, está en xogo un partido do Racing de Ferrol en Mieres contra o Caudal. Empezou ás 8, estará a punto de acabar, ainda que pode ser que haxa prórroga, porque o partido marcha con empate a 0. Pois estaremos, no descanso estaremos atentos e o comezo da segunda metade seguro que damos o resultado. O balón atrás para Lorenzo. É dicir, Rafa, se fai esa parada Casillas, non hai portadas para... Bueno, vendo os informativos nacionais de hoxe que saliron unha paradas de Casillas, saliu sobre 30 veces para amosar o seu estado motivacional e demais. A verdade é que sí, lle foi a zaga esta parada. Xa está Nacho outra vez no campo, con Mendadas, eso sí. 11 para 11. Recupera o xogador número 11 a Sociedade Deportiva Compostela. Castiñeiras con Germán. Apóiase Germán en Alustiza, non puido xogar Alustiza con Joselu. Recupera o Celta. O Celta que recupera de contado e que busca sempre a través do fútbol combinativo crearlle problemas á Sociedade Deportiva Compostela. Creo que na media hora de xogo que temos estamos nos divertindo. No, vironse cousas, a verdade que se vironse cousas, detalliños a nivel individual que se me gustan a xente de Rafinha, de Joselu, ocasións de gol, parada de porteiro. Definitivo, penso que os equipos están sendo xenerosos co seu proceder, non están de alguma maneira reservando nada ni de alguma maneira especulando por nada, están xogando a gañar o partido. Digno partido, este partido homenaxe ás víctimas do accidente de Angrois.
aquel accidente que lle custara a vida a 78 persoas. Xogou Cabral, Jonathan Vila, recibiu unha patada dura Orellana, deu a lei de vantaxe o árbitro, leva a pelota Rafinha, pase de Rafinha, non lle chegou a David Rodríguez. Pero insisto unha vez máis, Gustavo, que o Celta non é capaz de atopar o posto. Ollo Nacho, gaña a partida Nacho, pode marcar Nacho, salvou Sergio, a gran ocasión do Compostela. Unha ocasión que de producirse falta nun partido oficial, non sei se sería manifesto a ocasión de gol. Eu creo que sí. Porque o dianteiro enfilaba a portería sin máis oposición de ningún defensor. Nacho que aguantou perfectamente a Cabral. O que pasa é que Cabral molestou no último intre e impediu que Nacho puidese facer un lanzamento limpo. Bueno, despois hai que louvar a reacción do porteiro de Catoira. A reacción de Sergio Álvarez. Tamén nos faltaba isto, a gran oportunidade do Compostela, que tivo a ocasión de facer o 1-0. Precisamente por mediación do xogador que tivo que ser atendido cun golpe na man de Nacho. Sí, quizá na mellor arma que pode ter o Compostela nun partido ese, no? Que o xogo de balón adiantado, o dianteiro, buscando un pouco a contra, con pouca elaboración, porque nunca Celta prácticamente non lle deixa tocar a bola en medio campo, porque ten unha presión bestial, con cantidade e densidade de xogadores que non lle permite prácticamente dar dos pases seguidos, e pode atopar neste tipo de xogo un pouco máis directo a posibilidade de facer unha xogada de gol. O Compostela ten dous xogadores moi válidos para iso, que son Joselu e Nacho. Sí, moi potente, bueno, potente en carreira, aparte un xogador que na disputa con contrarios, na loita con contrarios, non é fácil de alguma maneira de intimidar. Acaba de marcar o Caudel de Mieres o primeiro gol ante o Racing de Ferrol, 1-0 na primeira eliminatoria da Copa do Rei. Faltan algo máis de 15 minutos, non debo empezar ás 8 da tarde como estaba previsto. Realmente unha temporada desafortunada que está a ter o Racing de Ferrol, que prácticamente recibe goles en todos os partidos nos últimos 5, 10, 15 minutos. Fixo ben case todo o traballo dando outro tropezón na primeira xornada, recibe gol no 95. Contra o Logroñés tamén gol no 90 de penalti injusto, e agora contra o Caudal pode quedar fora da Copa do Rei. É verdade, de todos modos tampouco nos extrañemos que o fútbol dentro de un par de semanas é ao revés, que ganes 3 partidos seguidos no último minuto. O fútbol ten estas curiosidades. A pelota Rafinha para Johnny, buscando seguramente o desmarque de Aitor. Prefire xogar con ese faro que alumbra o xogo de ataque do Celta, que é Rafinha, e que a solución cando hai algún problema, algunha dúbida, sí, balón pro 12. E aparte un complemento perfecto para Borjoviña, que sempre de algún xeito, cando tenga a posibilidade de iniciar o xogo, sempre atopa o xogador referente, que é Rafinha, que venga a buscar o balón despois de Borja para iniciar o xogo de ataque. Atención a Jacobo, llegou a pelota Jacobo, prefire guardar, xogou atrás con Alustiza. Revuélvese a Alustiza. Máis atrás está Manu Castiñeiras. Ten con ela Gonzalo García Cea. A conducción de Gonzalo. Ten a posesión longa do Compostela. Alustiza, Jacobo, Alustiza. Ten na banda dereita Fran Pastor. Vai a recibir Fran Pastor, o control coa cabeza. Pode poñer o centro, gran centro de Fran Pastor. E en dous tempos chegou Sergio. Bueno, agora aquí combinativa do Compostela. E agora esta falta, non sei se dicir que sobraba, falta cometida sobre Rafinha. Bueno, vimos primeiro esa bonita xogada de ataque do Compostela. Era boa idea de Fran Pastor, igual non tanto a execución do centro. Foi un centro chut, basicamente. Dou máis sensación de que tiraba gol que facía un centro. Sin embargo, tiña dous xogadores, dous compañeiros a posibilidade de facer remate. Pois xa vimos en dúas accións a ameazar o Compostela a defensa do Celta. Ouviña, Cabral, Johnny. Aguanta Johnny, Borja Ouviña. E afortunadamente para o fútbol estamos falando de que os porteiros están participando. Iso é unha boa sinal, non? Señal de que os equipos buscan as porterías. Sí, son protagonistas, tanto Lorenzo no Compostela como Sergio Álvarez no Celta. Ouviña tocou con Rafinha. Xoga Borja. Johnny. Tenta o cambio de ritmo Aitor García. O pase de Javier Rey. Faltoulle un pouco de precisión. Ese toque de Javier Rey na devolución para Aitor García. Buenos xogadores de ataque do Celta. Bueno, aí estamos a ver o banco da Sociedade Deportiva Compostela. Menos participativo, é lógico pola súa posición, é David Rodríguez, o rematador do equipo celeste.
Viste con ese segundo uniforme. Pegan ben os uniformes destes dous equipos enfrontándose. Eso vemos dentro de pouco un partido oficial en Primera División, por suposto. Fabián Orellana, careo, qué bonito de Fabián Orellana. Para adentro, para fora. Belvis, o envío de Belvis, tentaba rematar David Rodríguez. Rafinha, le va a pelota Rafinha, uno entre 4 xogadores, aguanta Rafinha, caneo de Rafinha, salvou Lorenzo. Rafinha salvou Lorenzo. É un xogador genial. Outra vez, os detalles, ver os detalles de Rafinha, eu creo que paga a pena comprar unha entrada só para ver un xogador como este. O saque de córner do Celta, rematou Javier Rey arriba. É verdade que un luxo, non? Este xogador no mercado futbolístico non é fácil de facerte con os seus servicios e non desembolsas unha cantidad importante de cartos ou como en este caso, non tens a posibilidade de unha cesión. Pero unha cesión tampouco é fácil de conseguir, porque seguro que por Rafinha puxaron, non sei, o Sevilla, o Betis, o... Seguro, incluso equipos estranxeiros, pero bueno, penso que a presenza de Luis Enrique no banco para él tamén sería unha garantía, non? Unha seguridade a hora de ter minutos e ter a posibilidade de xogar. O factor emotivo de ir para Vigo. Fundamentalmente tamén, sí. Manu Castiñeiras, estamos encarando a parte final do primeiro tempo. Un primeiro tempo bonito de ver, realmente de bo fútbol, o que nos ofreceron Sociedade Deportiva Compostela e Real Club Celta. Sí, aparte que vai rematar mellor casi do que discurreu, porque o Compostela botouse arriba e nos últimos 10 minutos deste primeiro período tuvo dúas ocasións de perigo. E outra vez será pelota favorable a Sociedade Deportiva Compostela. Sacará Mateo, o lateral esquerdo juvenil da SD. Aguanta José Lu, consiguió levar a pelota Cabral. Javier Rey, Rafinha. Santiña buscando desguello a Fabián Orellana, non se atreveu a dar o pase, xogou primeiro con Belvis, agora Orellana. Outra vez participa Belvis, o que curta é Germán. Ourensán Germán. Toca a Lustiza, Jacobo, pase de Jacobo, desmarque de Fran Pastor. Desmarque de ruptura dende a banda dereita de Fran Pastor. Toca nuevamente Jacobo. Gonzalo, lo que dicía Rafa Sáenz, que está a rematar mellor o partido, igual do que lle foi durante 30-35 minutos a Compostela. Alguna posesión longa, incluso chegando ao área do Celta con perigo. A Lustiza. Bueno, se entrada de Lustiza. Entrada a Lustiza, Cabral, que se cabrea un pouco. Veremos aí cartón amarelo ou tan só advertencia. Vamos a la actitud de los futbolistas, pero tanto ímpetu. Non procede, evidentemente, nun partido deste calado non ten sentido. Ouviña, últimas accións do primeiro tempo. Seguramente, porque ademais Gustavo, así, partido amigable non hai amonestación, porque no partido oficial, lógicamente, ten que ter. Ese cambio de ritmo de Rafinha que propicia outro córner. Un córner do que de momento non tirou proveito o Celta. Estamos no camiño do minuto 44 da primeira metade. Vai sacar o córner Fabián Orellana. Sube Cabral, sube Jonathan Vila. De Orellana, a pelota para David Rodríguez, tamén chegaba por sorpresa Jonathan Vila, e outro córner favorable ao Celta. Forzou moitos córners, moitos lanzamentos dende o recanto nesta primeira metade. Agora Rafinha, pegan sempre Rafinha e Orellana para pechar os centros. En curto Rafinha, Aitor García, Rafinha pode pegar directo a porta. Rafinha, sí. Unha ocasión, ademais, que Compostela sempre defendeu este tipo de situacións de córner con dos xogadores do Celta, con dos defensores. Neste caso fixo con un solo, o Celta con prácticamente un saque, un pase curto, fixo un tiro a portería. Ocasión clara de gol, esta que estamos a ver aí de Rafinha. Seguramente non lle saiu o tiro o ben que quixera. Sí, buscou máis a potencia que un pouco a rosca, non? Buscando o segundo pau da portería de Lorenzo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oportunidades de gol contabilizamos no primeiro tempo. Ninguna rematou no fondo da rede. En especial ocasións do Celta, xusto no entreno que o árbitro indica o final dos primeiros 45 minutos, con ese aplauso dende a bancada para a actitude
e tamén para a aptitude dos xogadores de ambos os dous equipos, da Sociedade de Compostela e do Real Club Celta. De momento non se move o marcador, pero o espectáculo está a pagar a pena. Desfrutamos co que están a facer Compostela e Celta sobre o terreo de xogo. Agardemos tamén poder desfrutar do que pase nos 45 minutos e, como anécdota, a ver quen gaña este partido amigable. Ímonos un sin tres, voltamos de contado na segunda canle da Televisión de Galicia. Estamos de volta no campo de San Lázaro, tempo de descanso neste partido que está a servir de homenaxe ás víctimas e tamén a aqueles veciños de Angrois que dun xeito heroico axudaron a paliar os efectos daquel accidente de tren que acontecía hai apenas 45 días, o fatídico 24 de xullo de 2013. Daquela falecían 78 persoas. Foi un día realmente negro para Galicia e dende moitos ámbitos, entre outros dende o deporte, pois tentase paliar e dar un apoio tanto ás víctimas como a aquelas xentes que colaboraron. Con noso compañeiro Alfonso Hermida, dous convidados moi especiais, son as voces máis autorizadas pro Celta e tamén para a Sociedade Deportiva Compostela. Con Alfonso Hermida, os presidentes, tanto o señor Mouriño como o señor Quinteiro. Sí, dous dos grandes instigadores de que este partido se estea celebrando hoxe aquí esta noite en Santiago de Compostela. Carlos Mouriño, presidente do Celta, boas noites. Hola, boas noites. Antonio Quinteiro, presidente do Compostela, moi boas noites. Que tal? Moi boas noites. Bueno, unha realidade, non? Esa iniciativa forxada ás primeiras horas despois do accidente, por fin xa está sendo unha realidade. Contenos como se forxou a organización deste partido. Bueno, creo que a boa relación que hai entre o Celta máis o Compostela, pois desde o primeiro momento que saleu esa proposta para facer esta homenaxe, non, ás persoas que asistiron a todos os que sofriron ese accidente, non, en principal aos veciños de Angrois, pois foi aceptada, porque eu penso que o deporte non é só para disputar os tres partidos no domingo no terreno de xogo, senón é tamén para mover as súas masas sociais que teñen que responder en estes momentos tan delicados de un siniestro como este, non? Eu, como presidente do Compostela, que é o equipo da cidade, a cidade onde sucedeu ese accidente, pois teño que agradecer ao presidente do Celta e ao Celta e a toda a súa afición que está hoxe aquí con nós para facer ese homenaxe, non? O Celta puxose na iniciativa enseguida, simplemente hubo que buscar a data máis propicia, non, presidente? Efectivamente, o Celta sempre estará disposto para ir a calquer lugar que sea requerido por un emotivo acto como este, non? Aí estaremos sempre. A resposta da afección agardada. Desde logo que é espectacular a reacción que tuvo a sociedade, non? E a ciudadanía, porque, bueno, eu penso que hoxe non é o motivo de estar aquí, non é o partido de fútbol en sí, non? Ainda que teñamos a honra de ter aquí a un equipo de primeira división, un equipo da ciudad veciña de Vigo. O motivo hoxe aquí é estar a facer esa homenaxe a esas persoas, como repito, e en recordo aos que sufriron e falleceron en ese accidente. Respondeu a afección de Santiago, a afección do Compostela, tamén hai xente do Celta e xente que veu de Vigo para estar aquí esta tarde en San Lázaro, presidente. Sí, como decía o presidente, este é un acto emotivo, é un acto que trascende o que é o fútbol, e a xente de Vigo quiso estar aquí tamén presente. Ademais, nun día especial tamén para o Celta, porque é o día despois da conmemoración do 90 aniversario. Pois sí, para nós é un acto máis importantísimo pro sentimento que ten, non? Agradecémoslle moito a todos os dangros que estuveron aí, que loitaron, pelearon para tratar de que o accidente fora o menos posible e as vítimas foran menores. Creo que conseguiron salvar moitas vidas e todos temos que estarlle moi agradecidos. Grazas aos dous presidentes, o señor Quinteiro, o señor Mouriño, por esta deferencia coa Televisión de Galicia de acompañarnos nestes minutos previos ao inicio do segundo tempo e deixar o antepalco onde estaban acompañando o resto de autoridades. Moitas grazas e boas noites. Gracias.
Aí estaban as verbas dos dous presidentes. Grazas aos dous presidentes, grazas tamén a Alfonso. E estamos a ver trocos no tempo de descanso. Iremos debullando co paso dos minutos os xogadores que van entrando, pero vimos na Sociedade Deportiva Compostela un era Peláez, outro é Manu Rodríguez, tamén creo que entrou Santi Taboada. Bueno, pouco a pouco movendo o banco de suplentes. E no Celta tamén un troco, Rafa. O que pasa é que non nos deron todos os dorsais. Bueno, enseguida confirmaremos cales foron os trocos neste tempo de descanso. Está a xogar a Sociedade Deportiva Compostela con Fran Pastor. Lembramos, no primeiro tempo o partido rematou con empates en goles. Empate a 0. E iso que houve moitas oportunidades, tanto, sobre todo a prol do Celta, pero tamén tivo as súas 2-3 ocasións a Sociedade Deportiva Compostela. Este que xoga é Borja Ubiña, tocou para Jonathan Vila. Belvis, Orellana, recupera o Compostela no centro do campo. O Carrafiña, prácticamente o Celta mantendo todo o bloque. Sí, é o mesmo equipo, se non hai cambios no Celta. Creo que sí pode haber unha modificación, porque non vexo a Aitor García. Penso que a única modificación no Celta. Xogando Belvis. Recuperou Compostela, outra vez Belvis, vaise para dentro. Belvis, ese pase en profundidade, ollo que pode marcar o Celta, balón cruzado. Salvou debaixo dos paus. Bueno, como está a defender? Quen está a defender? Como está a defender o Compostela con uñas e dentes a súa porta? Esta ocasión clarísima despois dese balón en profundidade e ese remate cruzado que acabou salvando baixos paus. Coido que Jordan, xogador formado tamén nas categorías inferiores do Celta. Bueno, segue o ataque o Real Club Celta. O centro sobre área, o despexe de Lorenzo. O balón rexeitado, Jonathan Vila. O autopase de Jonathan Vila. A saída da Sociedade Deportiva Compostela. Atención, Jacobo, o pase de Jacobo, a carreira de Fran Pastor. O centro de Fran Pastor. Non puido controlar Diego Peláez e acabou a pelota nas mans de Sergio Álvarez. Bueno, si está Taboada no centro do campo, está Manu Rodríguez, está Diego Peláez e está Jordan. Además, Jordan como lateral dereito. É Marcos Torres quen entrou no terreo de xogo esta segunda parte. Marcos Torres, o xogador do Celta, xogando como interior dereito. Pois creo que son as 5 modificacións e eu, Rafa, non vexo ninguna máis. A ver, dado que non dispoñemos dos dorsais, dos suplentes, pois non é doado. Pero no Celta, si, o único cambio de foi de... Sí, estos son os por Aitor. Diego Peláez. Peláez con Jacobo, outra vez Peláez. O caneo de Peláez, quería facer un autopase, balón a córner. Sí, penso que a entrada de Peláez ao SDG vai a dar outro pulo no xogo de balón, porque é un xogador que ten virtuosismo para o manexo de esférico. A partir de aí ahora tivo a primeira intervención e xa prácticamente creo a primeira ofensa técnica. Esta foi a ocasión clarísima que tivo o Celta nas botas de Marcos Torres. O lanzamento de córner de Jacobo, balón rexeitado, non puido controlalo Fran Pastor, saíu o Celta ao contragolpe, atención a Orellana, carreira do propio Marcos Torres, que saiu moi activo nestes primeiros minutos. Bueno, para Marcos Torres tamén este é unha boa oportunidade para amosarse a Luis Enrique, un xogador que tampouco é que estea tendo moita continuidade no filial. Sí, pero como dicíamos no momento de transmisión, no momento que xogas, en algún xeito tens que reivindicar en beneficio do onde estás ou de outro que poida de algún xeito interesarse. Por lo tanto, sempre que xogas, sempre tentas de facer o mellor posible. Neste caso, moito máis, porque aparte non debemos esquecer que un partido retransmitido por televisión, neste caso por a Galega 2, e que ten, se cabe, moita máis realce, moita máis difusión que un partido normal. Lanzamento de banda pronto Celta, Belvis controlou David Rodríguez, leva a pelota Lustiza, Fran Pastor, o cambio de ritmo de Fran Pastor, chega a pelota Diego Peláez,
Atención a Peláez. Tocou co calcaño, atrévese con todo Peláez. Fran Pastor. Defende Belvís, está cometida da Sociedade Deportiva Compostela. Sacou a pelota Belvís, volve a recuperar o Compos con Jordan. Non puido levar o coiro, perdón, era Santi Taboada. Coa pelota o Celta. David Rodríguez, na banda dereita Johnny. Toca Johnny con Gustavo Cabral. Esta saída tola, absolutamente tola de inicio da Sociedade Deportiva Compostela. Seguramente intentará que acouben un pouco os ánimos o Celta. Confirmo vos os cambios na Sociedade Deportiva Compostela. Entraron Peláez, Jordan, Santi Taboada e Llavé. E retiráronse Gonzalo, Joselu, Castiñeiras e Nacho. Pois o outro Llavé, sí. Llavé no lugar de, estábamos a decir, Manu Rodríguez. Bueno, os dous levan... Sí, bueno, físicamente teñen certo parecido. Sí, pero ademais coinciden que son os xogadores que están a actuar pola banda esquerda. Pois Llavé, para Jordan, para Llavé van a ser tamén un partido especial porque se formaron nas categorías inferiores do Celta. Hai xogadores tamén desta Sociedade Deportiva Compostela que tiveron un pasado celeste. Aunque non o comentamos, foi Joselu, que xa deixou o campo, xogador de Ribeira, pero que estivo no Celta en todas en escalafóns inferiores. Non sei se coincidiu de Ribeira de Palmeira. Sí. sí, coincidiu, sí. Coincidiu contigo. E Llavé tamén na tua etapa. Sí, un xogador Rafa, que formouse no Areosa Juvenil, logo tuvo un paso polo Pontevedra, e nos cando fichamos o procedido do Atlético Arteixa. Jordan, que lembrámoslo sempre na súa etapa en Rapaz de Ourense, na súa etapa do Celta, xogando en posicións adiantadas como extremo ou como interior. E mira aquí na Sociedade Deportiva Compostela como lateral dereito. É curioso. Bueno, creo que hai un exemplo moi claro coa posición de Toni últimamente no Celta, no primeiro equipo. Sí, señor. O balón cara Marcos Torres, conseguiu cortar na defensa Germán. Outro xogador de Ourense, Germán, tocou para Lorenzo. A saída de Lorenzo cara adiante. Puido controlar Peláez. E xoga o Celta con Borja Ubiña. Sintomático que no Celta, a pesar de ser un partido de, entre aspas, de adestramento, non fixese máis que un troco no tempo de descanso. Sí, pero bueno, ten o condicionante de que esta semana non hai competición ligueira e de algún xeito pois é un partido interesante para facer minutos. Para dar ritmo. Ademais, Luis Enrique xogamos a unha pretemporada que lle gusta facer os trocos non no descanso, senón habitualmente no minuto 60 da segunda metade. A hora de partido, sí. A ver, no caso de Borja Ubiña, claro, non? Ven de cumprir un partido de sanción, non pode xogar contra o Granada, lle ven moi ben por o seu perfil, non? Porque é un xogador que necesita actividade. Sí. E no caso de Jonathan Vila, pois por eso, non é un xogador habitual, etcétera. Cabral non xogou tampouco contra o Granada, son minutos que son moi interesantes para estes xogadores. O lanzamento de Lorenzo. Balón arriba de Lorenzo para que corra Peláez. Unhas características, bueno, os dous homes que ten agora mesmo en punta o Compostela son totalmente opostos aos que tiñan a primeira metade. Agora xoga con Peláez Jacobo, digámoslo así, na primeira metade metía a José Lunacho. Sí, dous zurdos talentosos que no momento que conecten podense facer unha pequena avería. Dous aguinillas, digámoslo así. Xogadores fundamentalmente de balón. No caso de José Adrián, son xogadores que tamén, no caso de José que ten boa técnica, pero son xogadores que non xogan no espacio tamén se poden facer moito dano, son xogadores moi potentes. Balón de banda pro do Compostela. Comezou, polo menos, a sensación que dá esta segunda metade máis igualada que, bueno, igual de igualada que rematou a primeira. E ollo esta xogada de ataque do Celta, o balón para Marcos. Acabou despexando en defensa a SD. Ainda non atopou o Celta ese pase interior ao borde da área, non en zonas centrais da portería. Todo o perigo que fixo foi en xogo de banda, xogo lateral, con centro área, como nesta posible ocasión. Pero no que na xogada aí dese pase sutil ao interior de área para facer remate frontal, non. Ollo Rafinha, foise de dous, non puido marchar do terceiro. Na primeira metade non falamos moito de David Rodríguez, que é un xogador que debía ter partidos como este para aproveitar as súas oportunidades e demostrarle a Luis Enrique que é un dianteiro válido, que é unha solución. Sí, neste caso o Celta ten 4 dianteiros a excepción de Mario Bermejo, que está no dique seco. Están xogando 3, Nolito, Charles e Augusto. E o recambio no banco está sendo David Rodríguez. É un bo partido para que xogue 90 minutos e se pode facer gol moito mellor, porque o dianteiro ao final vive deso. Sí, a primeira metade fallou as dúas oportunidades que tivo. Foron dúas oportunidades claras de David Rodríguez.
Gustavo, Rafa, imos intercalar, se vos parece, durante a retransmisión desta segunda parte as testemunhas dos verdadeiros protagonistas desta noite, os veciños de Angrois. Temos connosco a Martín Rozas, vicepresidente da Asociación de Veciños. Martín, boas noites. Supoño que 45 días despois daquel accidente, que Galicia inteira aínda non se esqueza de vos, para vos que supón? Para nós suponos un orgullo, foi unha acción que fixemos, unha acción humanitaria que fixemos, que nos tocou a nos vivir, porque o accidente foi ali, que o faría calquer persona, pero tamén é mérito dos que doaron sangre, de todos os veciños dos alrededores que viñeron a axudarnos, e incluso das policía, dos bomberos e dos enfermeros e de todos. Martín, imos continuar así contigo, pero vamos agora con esta xogada, con esta acción de perigo na área do Compostela. Gustavo. Por certo que foi unha cesión moi asubiada dende a bancada. Ese balón que tocou co pé o central da Sociedade Deportiva Compostela, chapou no coa man Lorenzo e haberá un libre indirecto a prol do Celta. Veremos se o aproveita, tocará Rafinha, pegará Orellana. Aí están Rafinha, Belvisio, Orellana, toca Rafinha, Orellana, o remate duro, abaixo, balón fora. É curioso, Gonzalo, porque este tipo de accións, este tipo de estrategias dentro da área que non son penalti, prácticamente se pode decir que non se entrena. Isto se pode tocar de poder ter a oportunidade de facer un lanzamento deste tipo no ano unha vez ou ninguna. Por lo tanto, a veces, chegado o momento, non é fácil, non? Escoller a acción que che pode de alguma maneira levar a conquerir gol, non? Si pode ser un tiro raso, si pode ser un mellor un tiro alto, se mellor pode ser un pase moi curto, un espacio corto, ou se hai que facer unha prolongación. O feito de non ter a destrada, porque pode considerarse normal, se non tes a oportunidade de dispoñer unha ocasión de estanque bola prácticamente, fai que cando haxa un lanzamento destos, moi poucas veces estas xogadas se acaben. Este foi un exemplo. Clarísimo. Seguimos con Martín. Martín, como é o día a día no barrio de Angrois, mes e medio despois? A xente empezase a recuperar, o que pasa cos ánimos ainda están un pouco, como dicirche, alterados, porque o accidente foi moi duro, pero vamos intentando levar a vida día a día, nós mismos indo adiante, a xente se empeza a pasear pola zona do accidente, se empezan os nenos a xogar por ali, siguen vindo visitas a visitar o lugar do accidente, pero bueno, pouco a pouco vamos superando. Acoden vítimas, acoden feridos aínda? Vítimas, feridos e incluso curiosos que veñen a ver o lugar do sinistro. Como é o contacto entre a vítima e vos, que estivestes desde o primeiro momento a pé de día? Como é ese contacto? Supoño que é super emotivo, non? É moi emotivo, chegan a dar gracias, non saben que facerche, empezanse a recordar cousas que pasaron no accidente, empezanse a contar a súa vida, a xente que perderon. Nós escoitamos, non hai problema ningún, entendemos, pero máis non podemos facer, de verdade. Incluso chega un momento que empezas a desmoronarte, porque empezas a revivir cousas que pensabas que tiñas esquecidas. Iso psicolóxicamente para vos supón unha rémora, imagino, non? Recordar todo aquilo de novo, a vos facilita vos a vida? Eu, por exemplo, de momento estou aguantando bastante ben, non teño moitos problemas. A xente os temos que darlle gracias tanto a Xunta como ao Concello pola aportación dos psicólogos. En estes momentos non hai ningún baixo tratamento psicolóxico e a xente, o que dicimos nós, pouco a pouco, coa tranquilidade, nos salimos adiante. Somos un pobo que podemos seguir tranquilamente nos adiante solamente. Grazas, Martín, e enhoraboa pola vosa actitude exemplar, sí. Mira, quería darlle un recordo a Ricardo Martínez, que é un veciño de Angrois, un membro da Asociación de Veciños que tuvo un tráxico accidente na volta del ciclista a España, está en coma e se está debatindo entre a vida e a morte. Esperemos que salga adiante, porque é unha persona con un corazón moi grande e axuda en calquer momento. E tamén que tanto a Xunta, o Goberno e o Concello e todas as autoridades axuden primeiro as familiares das vítimas e a todos os que están accidentados, que non se lle recorte ningún dereito, porque eles son os verdadeiros protagonistas. E queda a túa mensaxe, moitas grazas, de verdade. Por certo que falaba das persoas que ainda están hospitalizadas e continúan hospitalizadas 9 persoas. Hai que lembrarse de todas elas, 6 en Santiago de Compostela, 3 na Coruña, un deles ademais está en estado crítico 40 días despois, e por suposto desde aquí tamén a nosa lembranza por todas as persoas que aínda están ingresadas. Se están a ver o partido, unha perda e o maior dos nosos ánimos para todos eles. E decía algo moi importante nesta entrevista con Alfonso: os nenos volven a xogar. Claro, iso é, non son o futuro, os maiores ao fin e ao cabo, pues, bueno, seguramente temos outras experiencias, outra empresa, pero os
nenos non teñen por que dar un xeito condicionar todo o resto da súa vida a un acontecemento deste carácter, deste calibre, porque fundamentalmente teñen que ser esos nenos, disfrutar, divertirse, ter infancia, e que isto, pues, bueno, non sexa máis que un accidente que se deu nun momento do que todos de algún xeito sentimos unha tristura enorme. E sobre todo o que decía este home, non? Que por favor, que todos esos damnificados non sufran ningún tipo de recorte nas axudas que podan ter, porque todo o que poden hacer, a ayuda que poden ter serán poucas, sin lugar a dúbida. Desde logo que fermosa esta entrevista, é moi atinada. Sí. Creo que cada cousa que dixo estivo moi atinado. E aparte, máis que seguramente tanto a forma como o fondo, non? Porque se ve que eran cousas que tiña moi interiorizadas, non estaba ni tan siquiera respondendo a preguntas, estaba simplemente expresándose. Bueno, voltamos ao fútbol, voltamos ao espectáculo do fútbol nesta segunda metade que nos está a dar o Celta e a Sociedade Deportiva Compostela, de momento sen goles. Sí. Por Unha mágoa, porque a verdade o partido merece un gol. Merece un gol, sobre todo pola xente que ven tamén, non? Un pouco tamén que se sirva un pouco de homenaxe tamén aos veciños de Androis, que tamén de algún xeito darílle un realce máis ao homenaxe. Bueno, pero a xente, ainda que non haxa goles, estaba a pasar ben agora mesmo. Sí, de feito en show San Lázaro, sí. O San Lázaro presenta un aspecto extraordinario. É que eu creo que dende aquel partido coa selección galega non se lembraba, eu creo que nin en primeira división había tanta xente vendo a Sociedade Deportiva Compostela aquí no campo de San Lázaro. Estou seguro. Hagas en partidos moi puntuais, en derbis, en partidos diante de Madrid, Barcelona, pero este é unha entrada extraordinaria. E a xente moi implicada tamén co que é a homenaxe, non? Evidentemente que iso é importante. Xogando o Celta, por certo no Celta, de seguida vai haber unha revolución total e absoluta no equipo de Luis Enrique. Coa balón Belmís, Orellana, David Rodríguez. Veremos, non sei, 2, 4, 6, 8, cantos trocos haberá de seguido no Celta. E un pouco na liña de que te decías, non? Estamos xa repasando a hora de xogo, minuto 60, e digamos de un xeito non cambian os cambios habituais, a dinámica habitual de cambios. Este é o libreto de Luis Enrique. Trae libreto táctico e tamén trae libreto nas formas de traballo e nas formas de proceder. Por certo que o partido estaba a gravar Pachi Villanueva e seguramente Luis Enrique sacará lecturas deste partido. Seguro, porque hasta gravan os adestramentos evidentemente dun partido moitísimo máis. Estaba levar o coiro David Rodríguez. Aguantou a cometida de David Rodríguez Germán e vai a sacar de banda o Compostela. Bueno, vemos a Alfonso que a xente agora quere divertirse coa onda, con aplausos. Están facendo a onda, sí, desde hai un minuto que están facendo a onda, participando deste ambiente solidario e festivo tamén, non? Ao fin e ao cabo, a xente quere lembrar aquelo e, sobre todo, entregarse a exemplaridade dos veciños de Androis. O lanzamento de banda de Jordan. Xogaba Jordan, perdeu Fran Pastor, leva o coiro Borja Ubiña. Borja Ubiña apoiase en Javier Rey. La banda incorporación de Johnny. Nuevamente Javier Rey. Johnny. Ten por diante o desmarque de Marcos Torres. Recibe Marcos Torres. Como centro Marcos Torres. O balón que ia cara a David Rodríguez e conseguiu chapar o porteiro da Sociedade Deportiva Compostela, Lorenzo. 2, 4, 6, 7 cambios. Vai a meter agora mesmo o Celta. E aí vemos a Nolito, Charles, a Urteneche, está Goldar, está Fontás, pero seguramente algún que se nos queda no tinteiro. O balón atrás, Sergio Álvarez, Jonathan Vila, nuevamente Sergio Álvarez. Agora mesmo a festa está máis na bancada que no campo. E no campo agardando os xogadores para entrar no partido. E tamén vai entrar no Compostela son Manu Rodríguez e Jimmy. Son os dous trocos na Sociedade Deportiva Compostela.
E agora sí, bueno, vai haber unha revolución. Rafa, vainos ata Non vai ser custar, fácil, vainos ata custar recompoñer os equipos. Vaise Belvís, vaise Vila, vaise Cabral, marcha tamén Johnny, ou Viña, que vai a ceder a braceira de capitán. É máis fácil dicir quen queda que quen marcha. Sí, porque 7 entradas prácticamente deixan a 4 xogadores no campo. Soto, David Costas, Borja, Goldar, Urteneche, Charles e Nolito. E queda Rafinha, bueno, curioso que mantenga a Rafinha no campo. Mantén a Javier Rey, mantén a Marcos Torres, que entrou nesta segunda metade, e mantén o porteiro, a Sergio. O resto, todo novidades. Sí, bueno, Javier Rey, que pasa a ocupar a demarcación de Borja Viña, é o máis significativo, porque o resto dos postos atenden as posicións naturais. Sí. Agora mesmo a parella de centrais, por exemplo, parella que estaba ano pasado no equipo juvenil. Efectivamente. Con David Costas e con Goldar. E un Javier Rey que en este Inter está xogando prácticamente como central, na línea de 3 centrais, como máis centrado, máis retrasado. Sí, incluso pode cambiar, é algo que tamén traballou Luis Enrique ao longo da pretemporada, que xogar con defensa de 3. Igual como mete a Orteneche en un lateral esquerdo igual máis profundo que Belvís. Bueno, o día do Granada o sábado pasado xogou de central, facendo parella con... Aí temos a Nolito, a explosividade de Nolito, buscando liña de pase, balón para a banda dereita. Aí está a xogar o Celta, este que recibe Rafinha. Había falta, ¿no? O árbitro que non hai falta. E mentre a afección arranca tímidamente co miudiño, está connosco Anxo Puga, presidente da Asociación de Venciños de Angrois. Anxo, boas noites. Boas noites. Bueno, isto é por vos. 10.000 persoas aquí en San Lázaro e sobre todo por vos, pola xente de Angrois. Ben, agradecese. Pero bueno, sigo dicindo que dicen sempre, é un acto humano e bueno, eso que o que ten que valer é que isto sirva para moitas cousas máis. É importante que vos sintades arrupados. 45 días despois, mes e medio despois, sentides vos así? Bueno, a nosa intención é que pudésemos seguir ca vida que tiñamos, aínda que é moi difícil esquecer isto así tan dun día para outro, pero bueno, a mellor recuperación para todos os feridos é tirar, que é o que nos queda. Os feridos vanse aos poucos recuperando. Tamén nos interesa moito a saúde psicolóxica, o estado psicolóxico dos veciños de Angrois. Comentaban antes que ningún necesita nestes momentos tratamento. Nun principio non, pero bueno, está aberto calquera veciño ao que lle faga falla e bueno, aí estaremos para atender o que necesite cada un. Vaise pasar o verán, vai chegar o inverno e volverá outra vez a ser 24 de xullo. Como se vivirá este primeiro aniversario? Que esperades cando chegue de novo o 24 de xullo unha vez máis se agolpen na memoria colectiva dos galegos as tráxicas imaxes que todos vivimos? Bueno, para eso ainda queda moito tempo. Espero que sexa unha cousa que se fale, que sexa o mellor para todos, con máximo respeto, ante todo. Moitas grazas, Anxo. Bueno, Sí, por suposto, claro, aquí están os micrófonos da Televisión de Galicia. Quería dar un recordo para Ricardo, veciño de Angrois, e que a máxima recuperación posible, que saia, que teña moitas forzas para sair adiante, que é o importante. Xa Martín fixo alusión a este veciño, desde aquí mandamos un saúdo moi agarimoso a toda a súa familia. Moitas grazas. Gracias a vos. Lembrándose todos os veciños de Angrois del por ese accidente que tivo na Vuelta a España. E que me contan que foi ademais un dos primeiros voluntarios en persoarse nas vías e que sacou bastantes corpos. E mírate agora. Pois o Gallá se recupere, o Gallá volva a estar pronto cos seus veciños. Esa falta cometida por Borja, falta cometida sobre Jordan. Os xogadores que foron compañeiros a temporada pasada. O Celta metendo moita xuventude. Agora mesmo a liña de tres a liña defensiva
con Goldar, David Costas, eu creo que hai que suliñalo, Rafa, porque son dous rapaces nos que a directiva, o corpo técnico teñen postas moitas esperanzas. Eu penso que fundamentadas. A ver, o ano pasado fixeron unha temporada extraordinaria individualmente, pero tamén a nivel do equipo, non? O seu refrendo foi a final da Liga de Campeóns en Balaídos, que perderon co Sevilla, pero que ainda así de alguma maneira reforzou o seu prestixio, non? E o seu crédito futbolístico. A pretemporada Melgaso tamén foi óptima, tiveron participación. A min a verdade é que me chamou poderosamente a atención a actuación de David Goldar no estadio de Dragao. Foi impresionante, non? Xogar un estadio con tanta poder intimidatorio a nivel de público e facelo coa solvencia, coa autoridade como fixo, dá a pensar que estes rapaces en pouco tempo poden estar preparados para asumir retos de outro calibre. E o de David Costas, lémbrame que o ano pasado apenas, o sea, non participou no segundo equipo, no filial, ata chegar a fase de ascenso. E aí foi titular indiscutible. Sí, bueno, pero xa o sábado amosou que é un xogador que unha exigencia máxima con un partido de competición oficial sale airoso dun partido donde diante tes dous auténticos pesos pesados do fútbol nacional como son Ricky e como el Pipi. Por lo tanto, a partir de aí penso que esos datos son importantes porque de alguma maneira van conformando a personalidade dos xogadores e van dando esa madureza que só che dan os partidos deste calibre. Realmente saíron grandes xogadores do Celta. Ti participaches na formación de moitos deles, entre outros de Iago Aspas, que estivo prácticamente contigo en boa parte do seu proceso, pero este é a xeración de ouro do Celta. Bueno, hai que recoñecer que durante no Celta pasan moitísimos rapaces de moitísima calidade. O que si é certo é que neste intre a posibilidade de ter as portas do primeiro equipo abertas de cara á incorporación de alguma maneira fan que estes xogadores adquiran outra dimensión. É certo que no Celta sempre houve xogadores extraordinarios. Eu, da verdade, no meu período como adestrador teño unha especial lembranza para un xogador que tuvo unha oportunidade de estar no primeiro equipo, pero seguramente chegou un pouco tarde, que foi Isaac. Isaac para mí é un xogador prodixioso no aspecto futbolístico, pero bueno, sí, hai que reconocer que esta é unha xeración, digamos que por cantidade importante, por calidade, hai que reconocer que tamén houve moitos bons xogadores noutras xeracións. Son moitas as imaxes que se apilan na memoria de todos nós daquel 24 de xullo, pero se houvese que elexir algunha, seguramente que nos quedaríamos coa imaxe que protagonizou o protagonista que temos agora nos micrófonos da Televisión de Galicia. El chamase Abel, o veciño de Angrois, vestía unha camiseta vermella aquel 24 de xullo e o día seguinte pois no protagonista de case todas as portadas dos xornais de todo o mundo. El foi quen rescatou a unha neniña loira das vías do tren, quen lle entregou a un bombeiro. Esa rapaza afortunadamente pode contalo e Abel está aquí con nós tamén para rememorar aquel 24 de xullo. Abel, boas noites. Boas noites. Como estás? Como te encontras? Pasan os días, senteste forte? Bueno, a verdade é que xa pasaron os días, cada día va sendo pois mellorando, non? A verdade é que o afecto e o cariño de toda a xente pois axuda moito, e iso fai que segas para adiante e que teñas eso aí na mente sempre, non? Tiveches ocasión ademais de falar non directamente coa rapaza, que afortunadamente está ben, senón con un familiar, non? Sí, a verdade é que tuve a oportunidade de falar cun familiar dela poucos días despois de pasar o accidente. Confirmoume que a nena estaba ben, que xa regresaba a casa, a verdade é que me levei pois unha grata sorpresa. Queríache ter contacto directo con ela? Sí, a verdade é que me gustaría pois algún día, a mellor agora pois é demasiado pronto porque todo está moi fresco, non? Pero sí me gustaría algún día pois poder ter contacto con ela, poderla saludar e falar un pouco cos seus pais. A rapaza ademais é de aquí, non tes a confirmación, pero crees que é galega? Sí, é galega, o que pasa é que non teño confirmación moi ben do sitio, non me acorda moi ben porque nese día que falei con ela pois estaba pendiente do que me decían e bueno, estaba un pouco descolocado, pero sí, a verdade é que a nene daqui é galega e esperemos que volva pronto pois a normalidade. Facemos votos para que algún día se produza ese encontro deses dous protagonistas involuntarios daquela instantánea que imagino que ti non esquecerás, non? Como te sentes despois de verte en case todas as portadas dos xornais? Bueno, a verdade é que non deixa de ser pois o que é, non? Unha tragedia, a verdade é que verte reflexado dunha forma de axuda humanitaria, non? Que ao fin e al cabo pois é o que é, axudar aos demais, intentar poñer as persoas ao salvo o máis pronto posible e intentar que esas persoas pois
hoxe por hoxe pues, intenten volver a súa vida con total normalidade, non? Como vos sentides hoxe neste partido entre o Compostela e o Celta, neste exercicio de solidariedade do fútbol galego con todos vos? A verdade é que o fútbol e o deporte é o que ten, non? Esos homenaxes emotivos pois reflexan moito as persoas, o apoio que brindan eles mesmos, e a verdade é que é moi grato para nós estar aquí e apoiando. Grazas, Abel. A vostedes. Mentres falaba Abel, tivo unha gran oportunidade o Celta na cabeza de Orteneche. Agora fora de xogo Charles. O fútbol ese espello no que se fixa tanta xente. Son auténticos ídolos. Moitas veces non teñen conciencia os propios xogadores do importantes que son. Sí, porque aparte daste conta incluso non tanto cando nos referimos a un xogador a mellor de primeira división, simplemente cando nos referimos a mellor un xogador de segunda B, un xogador de terceira, o importante que é para o seu entorno, para o seu grupo, para o seu entorno de veciños. Cando o fútbol, sí, é verdad, ten unha dimensión social importante, os futbolistas de algún xeito representan valores, e a verdade é que todos os cativos que practiquen fútbol sempre van a buscar referentes nos seus maiores. Referentes pode haber aquí na Sociedade Deportiva Compostela, claro que sí, e tamén no Real Club Celta. Esa acción de ataque do Compostela. Bueno, vimos onde se gustaba unha ocasión increíble de Orteneche. Sí, de Orteneche, bueno. A verdade é que eu creo que sin frivolizar se pode dicir que esas ocasións solo se fallan se estás aí, porque casi nin estando é prácticamente imposible fallar. Menos mal que é un partido amigable, que non é, sí, bueno, que non é oficial. O importante... Ollo a Jimmy, o centro de Jimmy. O importante da xogada ven no proceso, porque é unha xogada no que a Celta se prodiga bastante, non? Neste tipo de lanzamentos de falta lateral, busca un balón pasado ás costas da defensa para facer unha prolongación dun segundo remate. A verdade é que polo menos o que proceso si é interesante, ainda que non finalizara en gol. Iso vaya que en partido oficial este remate no fondo da rede, porque seguro que habemos con máis asiduidade ou con asiduidade ao longo da temporada. O lanzamento de banda de Jordan. Pasamos minutos e non acaban de chegar os goles. De momento empate a 0 neste amigable que enfronta a Sociedade Deportiva Compostela e Real Club Celta. De todos os xeitos, cos cambios, o partido tivo un vuelto importante, non, en favor do Celta, porque 7 novidades con polvos, con ganas, con frescura física. E aparte, bueno, neste caso que a entrada de Nolito, Charles, dianteiros titulares, lle van a dar moitas máis posibilidades. Os xogadores moi poderosos os que ten o Celta. Como decía Rafa, sobre todo en ataque. Rafinha, Nolito e Charles, que é o tridente titular en primeira división. Sí, falta Augusto, pero bueno, en principio son 3 xogadores dos habituais na faceta ofensiva. Vai sacar de banda Jordan, pero de momento a Sociedade Deportiva Compostela aguanta un empate a 0. E seguramente para o Compostela, para a súa moral, será medrar. Se consegue arrincar un empate diante dun Celta. Xa sabemos que este é un partido amigable, que houve moitos trocos, que o Celta faltan os internacionais, que aquí non está Augusto, que non está Crondelli, pero sempre apañaron empate. Vai dar motivos para creer a este equipo de Freddy para facer cousas importantes na segunda división B. Aí iso seguro, ti como adestrador sempre aproveitas calquer tipo de posibilidade de motivación anímica para sacarlle froito, e neste caso pois o Compostela lóxicamente, non? Que pase de Peláez, Fran Pastor, estaba en fora de xogo Fran Pastor. Xa dicíamos antes, non, que a entrada de Peláez ao partido lle iba a dar outro plus diferente a nivel de virtuosidade, un xogador que ten moi bo manexo de balón con as súas pernas esquerdas, certo que fundamentalmente é zurdo, pero fai cousas que seguramente son diferentes e que ningún outro xogador pode facer, polo menos na súa categoría. De feito, non adoita a actuar onde está actuando agora, ainda que lle abre, igual tamén lle abre outra mano de posibilidades ao seu adestrador. Sí, as súas posicións son máis retrasadas, non como xogador tan de cara a portería rival, senón de máis un xogador asistente, non un xogador rematador ou finalizador. Está a xogar o Celta pola banda dereita. Ese envío cara a carreira de Marcos Torres, que recupera o Celta. A pelota Marcos con Borja, leva o coiro Rafinha. Xoga Rafinha con Nolito, está en posición de remate Charles, había fora de xogo de Nolito. Cada veciño de Angrois é unha historia, evidentemente hai 100, 1000 historias que contar, tamén as vítimas, seguramente os feridos teñen tamén moito que dicirnos. Está connosco Manuel Montoiro, un veciño de Angrois, unha persoa que esa noite tivo que facer de tripas corazón. Boas noites, Manuel. Moi bo.
porque resulta que el ten unha fobia tremenda ás xeringas, segundo me contan. En cambio, pois evidentemente tivo que facer de tripas corazón, como dicíamos, e botar unha man como máis, non? Sí, unha man como demais, un dos primeiros que cheguei ali. Bueno, quero dicir que non contaba ver o que vin cando cheguei ali. Bueno, foi unha cousa algo fora de serie. O que vi no campo da festa. E despois fun que baixei para baixo, eu máis outro compañeiro, porque lle dixen, oye, temos que ir quitar a xente que está ardendo aí o bajón. Temos que a ver se podemos quitar algo de aí. E baixamos para baixo, e o que contaba era ver un desastre por a vía adiante, de xente tirada, mortos, algúns vivos, que non podíamos chegar á beira deles, porque non tiñamos espacio para entrar debaixo dos bajos para poderlos quitar, axudar, hasta que chegaron os bomberos. Van pasando os días, van pasando as noites. Non sei se quizáis a noite é peor que o día, non? A noite quizáis sexa o peor momento a hora de levalo. Vamos a ver, eu cada vez que sinto ainda pasar o tren por aí, ou vexo pasar, ainda me dá pánico velo, sentir ese ruido que sentín ese día. O ruido totalmente por aí adiante, o golpe fuertísimo que dou. Cada vez que o vexo, ainda escoito a ver se pasa e non fai ese ruido que fixo ese día. Todo este tipo de actos en memoria das vítimas, en homenaxe tamén aos heróis de Angrois, o que vivimos hai poucos días na Volta Ciclista a España, a ofrenda que fixo a selección española de baloncesto, isto a vostedes que lle supoñen? Realmente é unha axuda ou revivir todo aquelo cando pasan tantos días xa é mellor deixalo aparte e dedicarse a recuperar a normalidade da vida? Si, eu penso que é mellor deixalo xa un poquinho aparte, que nunca se vai a olvidar eso, nunca se vai a olvidar, pero bueno, irlo deixando un poquinho aparte, porque eu penso que conforme fixamos os veciños de Angrois, axudamos o que podéramos, se fora noutro punto de España, eu penso que farían igual, conforme fixamos os veciños todos de Angrois. Como se consideran tratados? Están ben arroupados por moita xente? As autoridades semella que están atendendo a algunhas das demandas? Están satisfeitos de como os están tratando? Sí, eu particularmente creo que como todos os veciños estamos moi satisfeitos de todos os mandos da policía, todos que viñaron por ali, todos que estamos satisfeitos de reserva, perfectamente. Eu, hasta a xente que ven a visitar ali o sitio, que serán familiares, serán algúns que tiveron un accidente, falan con nós, ali cos veciños e todo, e din eles, isto é casi imposible que podera pasar isto aquí. E dicen, bueno, pois sí, isto é o malo que hai. Grazas Manolo, e transmítelle as grazas a todos os seus veciños. Grazas. Vale, grazas. Son as testemunhas dos que viviron aquel accidente en primeira persoa. E para eles vai este partido de fútbol que está a enfrontar a Sociedade Deportiva Compostela e o Real Club Celta. Importante que o equipo que representa o fútbol galego en primeira división estea aquí, xogando diante da SD. Pasan os minutos e non vemos goles. O único que nos falta é a guinda a este pastel que están a ofrecer tanto os xogadores do Compostela como do Celta. Jogando en defensa o Celta. Pero ben é certo que nesta segunda metade estamos a ver menos oportunidades, menos caudal ofensivo do que houbo nos primeiros 45 minutos. Seguramente tamén propiciado polos os trocos, os equipos desaxustan lógicamente, non é fácil coller hilo, fío do partido, pero bueno, en calquera caso, o que sí é certo que xa o partido o campo cada vez os equipos fan ser máis grandes, están se estirando moito, van a aparecer espacios, e eu creo que daqui ao remate quedan 7 minutos, vai haber ocasións polo menos para que poida haber gol. E o troco tamén na Sociedade Deportiva Compostela. Marcha Lorenzo. Bueno, tiñamos no papeliño de cambios a Adrián, pero evidentemente este non é Adrián. Seguramente porteiro das categorías inferiores da Sociedade Deportiva Compostela. Porteiro do xuvenil que sae a disputar o partido. Bueno, xa temos dous xuvenis do Compostela que xogaron minutos. O lanzamento de falta de Llavé, o balón que se perdeu pola liña de fondo. Sacará Sergio Álvarez, agora mesmo con esa braceira de capitán. Sergio Álvarez,
Dura loita con Joel. Bueno, dura e bonita a pelexa que ten en Sergio Joel por ser o porteiro titular deste Celta. Bueno, levan todavía pelexando entre eles, deportivamente falando, por lo tanto, penso que non é cosa novedosa. Creo que outra pelexa que tiveches que xestionar ti, non, Rafa? Sí. De feito, son prácticamente contemporáneos na súa participación na Celta B. Joel máis xoven que Sergio, un ano, pero sí, prácticamente conviviron xuntos durante 3 temporadas. Pois agora mesmo Joel como titular, como porteiro titular, demostrando que pode ser porteiro de primeira división. Sí, pero eu creo que ademais non somente é eso, eu creo que ademais aparte deso, evidentemente, que o que é objetivo, o importante de que é unha cesión dun futbolista, non? O importante que é xogar, e neste caso do porteiro, como dixo máis razón. Aí, ese aplauso que escoitamos foi pro detalle que nos deixou Javé Prieto con esa puro estilo Zinedine Zidane. E despois ese slalom de Fran Pastor, no que pedía falta, xogando o Celta con Javier Rey. Rafinha toca para a banda dereita, Rafinha recibía Charles, leva o coiro Manu Rodríguez. O pase de Manu Rodríguez, Jacobo tamén se mantén dende o inicio do partido. Jacobo apoiouse en Javé, outra vez Jacobo, Javé tocando nun palmo de terreo, centro do campo do Compostela. Manu Rodríguez, Jacobo atrás con o seu capitán, con Germán. Jordan, non puido marchar Jordan de Nolito e acaba por despexar Germán, a ver se está en posición correcta ou non Jacobo. Sí, posición correcta para Jacobo. Apóiase Jacobo en Fran Pastor, ven no traballo defensivo a Orteneche, este xogador que lle dá tamén moitas opcións a Luis Enrique. John Orteneche, hoxe xogando como lateral, outro día actuando como central. Atención a Charles, ollo Charles, na área Charles, o caneo de Charles, balón para Rafinha, pode marcar Rafinha arriba. Pois de arriba o remate a Rafinha despois dunha acción na que participou Charles. Esta noite lembranse as vítimas, homenaxeanse os veciños de Angrois, pero tamén a todos aqueles membros das forzas e corpos de seguridade do Estado que estiveron aqueles días a pé de vía traballando horas e horas en apenas descanso. Está connosco José Ramón Sánchez Fijó, xefe de Bombeiros de Santiago. Señor Sánchez Fijó, boas noites. Hola, boas noites. Cando bota a vista atrás, recorda aqueles días, que imaxes lle ven primeiro á mente? Bueno, imaxes moitas, moito dolor, sobre todo. Pero bueno, isto se cabe aparte dun espectáculo, é unha forma de recuperar o día a día, de volver outra vez a camiñar e que hai vida despois do trágico suceso que hemos vivido esencialmente nesta cidade. Usted está aquí hoxe, esta noite, no multiusos de San Lázaro, ao fronte dun operativo, traballando como un día normal. Sí, efectivamente, é habitual que nestas circunstancias faxa un operativo de espada por a cantidad de xente que hai no evento, evidentemente, aparte para acompañar un pouco pois, o evento tamén polo tema da homenaxe que se fai, sobre todo as vítimas, que son as que temos que ter máis en conta nesta traxedia. Vostede concretamente estivo desde o primeiro minuto ao pé do canón, apenas descansou esa semana despois do accidente. Non se podía descansar, había que traballar arreo para sacar todo o que se produxe ali, non? A nosa misión, xa o dixen en varios medios, se nos dedicamos a isto, a veces tócanos, por desgracia, foi unha traxedia bastante grande, pero bueno, esperemos que non se repita nunca máis. Sempre lembramos a exemplaridade dos veciños de Angrois, pero non debemos esquecernos da profesionalidade da xente que nos protexe no día a día e que efectivamente, cando ten que estar nestas situacións tan tráxicas, están desde o primeiro momento. Por suposto, eu que respirei sobre todo ali foi moita humanidade por parte de todo o mundo, todos. Desde logo os primeiros que en chegar foron os veciños, evidentemente, comportamento exemplar, porque non estaban acostumados a ningún tipo de situación dese estilo, pero todas as forzas de seguridade asistentes, medios desplazados, ademais, impecable. Vamos, non cabe outra expresión máis que impresionantemente profesionales. Santiago creo que pode estar tranquila que ten uns excelentes profesionales ao cargo de todas as magnitudes que se podan suceder no transcurso desta situación. Seguro que están. Gracias, señor Sánchez Fijó. Moitas gracias a vos. Bueno, como está o partido, porque vimos unha gran oportunidade de Charles, agora esta resposta por parte do Compostela, seguen a sucederse as oportunidades, non se move o marcador.
En especial a ocasión de Charles e o paradón que fixo o rapado porteiro do Compostela. Sí, porque aparte non é fácil salir frío prácticamente, facer unha parada de un contra un xogador que é especialista neste tipo de accións, por lo tanto, moi meritoria. Xogando Rafinha, o balón de Rafinha, recupera Germán para o Compostela, xogando Manu Rodríguez, aí falta cometida por Rafinha, Manu Rodríguez. E chegado este entre, penso que Gustavo casi o mellor que pode pasar é que empaten, porque xa sería, non sei, asinar o empate. Todos contentos, homenaxe de verdad que valeu a pena igual, non desmerece para nada que non hubiera goles, por lo tanto houbo bo fútbol, houbo actitude por parte dos dous equipos, houbo un ambiente fantástico. A acción de ataque do Compostela, puido chegar Fran Pastor, rapaz de 20 anos, que asinou o Compostela, unha desas fichaxes sub-23, fichaxe de futuro, que pouco a pouco pode ir entrando no equipo. Ahora aí escapoulle o balón da man a hora de facer o lanzamento. Será saque de banda pronto Celta. Estamos no minuto 90. Minuto 90 de partido. Xogou Costas, Marcos Torres, David Goldar, Borja, perdón, era Javier Rey, Rafinha, o pase de Rafinha, o desmarque de Charles, atento en defensa a Sociedade Deportiva Compostela para cortar o balón. Llavé xogando aí como mariscal no centro do campo. Peláez, para Fran Pastor, Jordan, balón cara atrás, e aquí se pon o punto final ao partido. Non se moveu o marcador, pero quédense con isto que escoitan, ese aplauso de todo o público que lles está a tributar aos xogadores de ambos os dous equipos. Creo que é o máis destacado, Rafa. Sí, eu penso que, ainda que non houbera goles, hai un claro gañador, que son os homenaxeados. Como ben decíamos, pois os veciños de Androis, as vítimas, aos corpos de seguridade do Estado que traballaron arreo na axuda das vítimas, e a partir de aí o resto, pois eu penso que pasa a ser menos importante. Bueno, Alfonso, para poñer o punto final. Sí, que mellor que Borja Viña para poñer o colofón a esta acción. Borja, estábamos comentando agora que o de menos o resultado, o importante foi estar aquí, ¿no? Sí, lo importante era, bueno, desde nuestra parte intentar homenajear a toda la gente que ha participado, bueno, principalmente evidentemente a los afectados de la tragedia de Angrois, y también a la gente que ha participado de manera desinteresada, que han sido unos héroes. O deporte, o fútbol, de novo dando exemplo, poniéndose en primeira fila para estar neste tipo de actos, ¿no? Bueno, es una de las cosas del deporte, hay que creer mucho en él porque es una gran manera de educar, de inculcar valores a la sociedad que a veces se pierden y a través del deporte se puede conseguir. Como recordas ti aquela noite? Estabades en Portugal, en Belcaso, na concentración, pero supoño que as imaxes e as noticias pronto chegaron. Bueno, no éramos muy conscientes de la magnitud del accidente. Evidentemente no hubiésemos jugado el partido que teníamos con el Corusco. Y pues toda la noche, bueno, un poco después de jugar cuesta dormir un poco, y toda la noche pues intentando informarnos y promoviendo ya este tipo de eventos que hemos hecho hoy, por ejemplo. Gracias, Borja. Pois un resultado final, Caudal 1, Racing de Ferrol 0, Racing eliminado na Copa do Rei. Mala nova. Unha mágoa, sí. Suscribimos todas as palabras de Borja, do que o fútbol para a sociedade. E así imos a despedir este partido. Non sei, Alfonso, entre a maraña de xente que saltou o terreo de xogo para abrazar, para conseguir algún autógrafo, se podemos ter algunha voz máis. Sí, houve invasión de campo, estamos rodeados de aficionados. Nin te vemos. Estamos con Llavé, xogador da Sociedade Deportiva Compostela, que entrou no segundo tempo. Bueno, non está mal o resultado, pero evidentemente era o de menos. O resultado é case o xogo, non? O importante era estar aquí e homenaxear as vítimas e os veciños de Angrois. Sí, está claro, o fundamental era vir aquí, pasarlo ben, pasar un rato cos compañeiros, coa xente, e, bueno, o resultado é o que tives, é o de menos. É importante facer un homenaxe a toda esa xente que padeceu, que estivo aí axudando, e, bueno, esperemos que non ocurra máis desastres deses. E o agradecemento de toda esa xente, das vítimas, dos feridos, que seguramente nos están escoitando moitos deles desde as súas casas ao Compostela e ao Celta,
o fútbol galego en xeral que evidentemente se puxo o pé do canón en primeira fila para representar a esta xente. Sí, está claro, o principal era que viniera a maior xente posible. Bueno, creo que a entrada foi moi boa. Esperemos, ojalá os domingos en la Liga estivera igual, pero bueno, o importante foi homenaxear a xente que sepan que foi por eles. Hoxe seguramente que convencestes a moitos para que vos acompañen neses partidos de Liga en San Lázaro. Sí, a verdade que foi un bo partido dos dous equipos, é importante que o te dis, era pasalo ben, pasar un bo rato sobre todo pola xente de Angrois. Gracias, Debe. Gracias. Pois moitas grazas, Alfonso, moitas grazas, Rafa. Nada, un placer. E moitas grazas a todos vostedes por estaren aí teñen a Rafiña que lle queren quitar a camisola, que lle queren quitar todo. Moitas grazas a todos vostedes, grazas sobre todo pois a xente de Angrois, para eles, para todo o povo de Santiago de Compostela e a este partido, esta auténtica festa do fútbol. Foi unha festa, o resultado o de menos. O final, empate a 0 entre a Sociedade Deportiva Compostela e o Real Club Celta.